Ay, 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 ay. El que avisa no es traidor. Y yo, bien querida familia celtista, llevo avisando ya mucho tiempo. A mí me vais a oír. A mí me vais a tener que escuchar. Cuidado. Cuidado porque el lobo ya está empezando a soplar la casa de paja. Cuidado. Cuidado porque, claro, eso soplas y, oye, quedan de jornadas, los de abajo están empezando a pinchar. Vale, sopla, sopla, sopla. Se va a la casa, tomar por saco. ¿Qué pasa con la siguiente? ¿Qué pasa con la siguiente? Cuidado. Cuidado porque la realidad es que el Celta, después de una nueva victoria, poco lucida seguramente, pero igualmente efectiva. Cuidado, cuidado, cuidado. Cuidado, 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 cuidado. Yo solo os pido de verdad precaución, sosiego, serenidad, calma. Ser un poco previsores con lo que puede ser esta temporada. Como el Celta mantenga este ritmo en el cual ya está asumido sin perder un partido desde el 2 de febrero en Mestalla, partido raro uno, partido raro uno. Pero en Pucela, Pucela Celeste, 0-1 al Real Valladolid y una nueva victoria más para un Celta que se ha ganado el derecho ya no solo de soñar por todo, sino de pelear hasta el final por todo. Y vosotros diréis, ¿por qué dices eso, Pablo? ¿Por qué dices eso? Vosotros y alguno que se sienta aquí a esta hora de la noche y se pone a hablarle a la cámara con vosotros del otro lado. ¿Por qué dices eso, Pablo? ¿Por qué dices eso, Pablo? Bueno, pues amigas y amigos, la realidad solo es una. Y es que a esta hora de la noche, y ya, ojo, para lo que queda hasta final de mes, sabéis que tenemos parón de selecciones y después recibimos, no al colista, pero casi colista. Amigas y amigos, frótense los ojos. El Celta está ahora mismo en posición europea, pseudo posición europea, ya lo sabéis. Estos colorines de aquí son los Reyes Magos, no os fiéis de ellos. Los colorines de aquí bajan hasta aquí, casi seguramente van a bajar hasta aquí. Y espera que no bajen hasta aquí. Pero bueno, eso ya va a ser complicado. Un poquito más complicado. Agus López, eu creo que se acabou mirar para baixo esta tempada. Saúdos a todos. Agus López, si te parece vamos a hacer el ejercicio, como más de uno quiere hacer, de mirar para abajo. 27 puntos, ¿no? O sea, está la cosa ahora mismo, a esta hora de la noche. El Deportivo Alavés marca la salvación, también con 27 puntos. 12 puntos le saca el Celta al descenso. Quedan 10 jornadas. O sea, quedan 30. Tendrías que más o menos hacer, no sé, los de abajo tenían que empezar a sumar todos, lógicamente. Bueno, vamos a dejarnos de cuentas de la lechera porque a mí las cuentas de la lechera que me importan es un simple movimiento. Atención a todos. Pa. 39 puntos. Pseudo Conference League. 40 puntos. Pseudo Europa League. Y empata 44. El Villarreal todavía tiene un partido por jugar. ¿Contra quién? Contra el Español. Que le han tongado. Bueno, hablaremos luego de eso si os parece también. El Celta está a 12 del descenso. Pero no es solo eso, amigos. Sino que está a 5 puntos de Champions. A 5 puntos de Champions. No, es que parece que estamos aquí de cachondeo. Estamos aquí, bueno, el Valladolid. Le ganamos con un penalti, tarde, mal y arrastro. Se puede meter ahí en la última jugada casi un gol. Bueno, cuidado con la broma. Cuidado con la broma porque entre broma y broma cambiamos de himno en un momento. Cambiamos de himno en un momento. En fin, buenas noches a todos, amigas y amigos. Tengo una madre realmente culé. Realmente culé. Me gusta mucho el Barça. Y estoy escuchando. Estoy escuchando sendos berridos desde mi habitación con la puerta cerrada. Estoy viendo que, claro, que acabo de pasar esto en un momento. Bueno, no nos interesa. Me hubiera gustado más.
Mira, Atlético no, pero Athletic me gustó mucho lo que hizo aquí los amigos bilbaínos. Claro, es que ahora ya hay que empezar a mirar estos partidos. Bueno, si algo me tocó la nariz este fin de semana, no sé si estáis al tanto de lo que fue esta tomadura de pelo. Tomadura de pelo porque no se le puede llamar de otra manera. Para el penalti este buen hombre. Y se inventan una norma ahí de que si sales y entras y el defensa que estaba a punto de darle al final estaba dentro del área, pero primero la para, después le cae el defensa. Bueno, vale. Gana el Mallorca. El Mallorca se pone con un punto más que el Celta, gracias a Dios y a la Virgen. Si no, se hubiera quedado con 38. Es decir, el Celta dormiría en este parón de selecciones 2 semanitas en Europa League. Y yo tengo que venir aquí a estas horas de la noche, meterme en el Discord, leer incluso el chat a más de uno y leer que cuidado, que vamos a intentar salvarnos sin apurar a la última jornada. Ay, Dios mío. No quiero empezar con la tontería otra vez ya, ¿eh? O sea, 12 puntos, vamos a ver. 12 puntos que son prácticamente la mitad de lo que han conseguido estos desgraciados y estos desgraciados en lo que va de liga. Y quedan 10 partidos. Solo no espero que pase lo de aquel parón con Carvajal. Pues Luis, he de decirte que me he acordado mucho de ese parón de Carvajal. Vosotros sois muy jóvenes, pero en este canal Luis ya ha estado por aquí. Luis ya sabe que nos fuimos al parón tal que así. Atención. Nos fuimos al parón de selecciones tal que así. Y se acabó la liga tal que así. Entre lágrimas por un 2-1 en la última jornada. Más... A ver, por Dios, que no me dio tiempo ni ver el Twitch todavía. Pero, Quintans es bastante más rápido que nosotros. Y ahí lo tenemos. Luciendo, no el miembro, sino la suscripción. Buenas, no somos tan jóvenes, pero aquí seguimos. 16 meses suscrito este buen hombre. Sí, señor. Oye, tenemos 4 suscriptores en Twitch, pero ¿quién nos diera los de YouTube? Ser absolutamente tan fieles como lo es Quintans. Ahí está el tío que estará disfrutando todavía de su camiseta firmada por el Panda del Betis. No estaré yo tan disfrutón de que el señor Panda me haya hecho 0 puntos siendo mi capitán del Bivenger. Bueno, de eso hablaremos ya en otro momento. Amigos, amigas, nos vamos a meter en tertulia porque la noche promete, Lo que no promete es esta vergüenza. Ay, mamaciña querida, qué jornada. Oye, ¿qué pasa con Jiménez, que no juega nada? Mi madriña, qué trapalla. Y yo estoy segundo de la liga, ¿eh? Mira. 0 puntos, capitán. La madre que parió al Panda y a todo el bambú del mundo, tío. Joder, macho. Bueno, en fin. Que tenemos ya que meterle salsa a esto. Ha ganado el Celta. Tengo especial duda, especial incertidumbre por saber con qué cara va a aparecer hoy aquí el señor Mario Seijas. Después de la turra que dio el otro día. La turra que dio el otro día este tío. Pero ¿a quién quieres engañar, Mario Seijas? ¿A quién quieres engañar? Por el amor de Dios y de la Virgen. Bueno. Sin más dilación, amigas y amigos. Abrimos rápidamente esto. Porque... En fin. Antes de nada, como que turre? Eu non din turre ningún, Eu dixen que hai que ir cos pés no suelo. Cos pés na terriña. Xorxe Paz, buenas noites. En directo desde Ourense, desde sabe Dios dónde.
porque este é un home bastante que lle gusta pouco quedarse na casa. De feito, se non me equivoco, chegado posiblemente dende Pucela Celeste, que non é pouca cousa. Boas noites, Xorxe, como estamos? Moi boas. Ben, ben. Vamos por Ourense, xa. Nos a viñen onte a noite. Pucela está cerca. Pucela está cerca, bueno, eu comíme algunha desas en BlaBlaCar, algún BlaBlaCar que des 3 horas pasa 3 horas e media, 4, e non se me facía tan cerca. Saludamos a Xorxe Paz, porque hoxe o señor Mario Seijas, eu non sei se temos que saludar, se o temos que tratar con respecto, se temos que todavía seguir escuitando as troulas que a golpe de luns ás 11:30 da noite, máis ou menos, se gastou este home. Claro, chegamos aquí domingo. A realidade é que o Celta ten 39 puntos, está a 5 puntos de Champions, e co polo chaqueta que se gasta este home a esta hora da noite, a min gustaríame saber, Mario Seijas, se todavía queda algo do Mario que vimos na última tertulia post partido. Pero a ver, que dixen eu? Nada con xeito, nada con xeito. Que se podía entrar, que podíamos quedar no 8º posto, sigo dicindo o mismo. Ahora mismo xogamos contra o Valladolid, vamos a xogar contra algún equipo asequible, pero tamén despois van vir outros equipos máis complicados. Entonces, vamos a facer uns X puntos que eu creo que van chegar, pois poden chegar para ir a Europa. Poden chegar, pero mellor non, quer decir. Entón, esta cousa vai estar difícil ata o final, o sea, o que non se pode ahora xa é poñer o carro diante dos bois. En plan, si, agora estamos moi ben situados, pero lle ganamos ao colista dando non demasiada boa imaxe, hai que pensar iso tamén. Pero bueno. O que sí que teño, mira, a ver, teño aquí anotadas unhas cousiñas. Atención. Porque estadística avanzada. Bueno, estadística avanzada non, pero bueno. Sí que estiven dando un pouco a turra ao pobre Mingueza. Hostia. Porque a verdade é que a nivel defensivo é un xogador que, bueno, que podía rendir máis, a verdade é que sí. Pero teño aquí uns datos que, bueno, que falan moi ben del. Entón vou aquí a comentar algunha. Por exemplo, en accións ofensivas é o que engloba pois pases decisivos, bueno, xogadas en xeral ofensivas de xogadores do Celta. O primeiro en ese tipo de xogadas é Marcos Alonso e o segundo é Mingueza. O sea, en creación de xogo, etcétera, nos últimos pases demais e iso, accións de gol, bueno, claro, tamén influe todo. Pero bueno, o segundo é Mingueza, polo tanto, claro, aporta moito en ataque. É o xogador do Celta con máis sprints, que eu isto non o sabía, pero bueno, a ver que é un sprint de Mingueza, porque esa vai ser outra. Bueno, pero estadística avanzada. Un sprint é un sprint, pero quero dicir, oye, igual os desmarques, esas cousas, tal, que está bastante ben, bueno. Pero ahora hai un dato aquí que é interesante. Atención. Que é que o Celta non ganou ningún partido donde non estivese nin Mingueza. O sea, se Mingueza non está, o Celta non gana. Entón, é bastante significativo. E despois, outro dato, que o Celta, con Mingueza no campo, marca de media un gol por partido máis que sin el. A verdade son datos que, oye, fan pensar que dices tú, bueno, pues entonces habrálle que eximir un pouco, bueno, quitar un pouco de responsabilidade defensiva e vamos a deixar tamén que de darlle algún pau ou tantos paus, porque, claro, se o seleccionador o leva, aínda que defensivamente non está tan brillante, pues algo ten que pasar, algo se nos estaba escapando, polo menos a min. Entonces, cando te pos a indagar ou cando empezas a escoitar cousas de outros compañeiros e a recabar datos e ves que hai estos datos de por medio, pues dices, bueno, pues sí, claro, sí que hai alicientes para levar este home a selección e para, bueno, pues calar un pouquiño a boca, así que eu vou cerrar un pouquiño a boca con respecto a Mínguez. Bueno, pois despois deste bizum que acaba de recibir Mario Seijas do representante de Óscar Mingueza, home, a ver, a verdad, o tema Mingueza, podemos falar do tema Mingueza,
os datos refreixan un pouco o que é Mingueza, non? E o que non é polo cual está no Celta tamén. Bueno, creo que Claro, é significativo totalmente. en diferentes puntos. Boas noites, Alex. Véxote especialmente engalanado, he de decir. Non sei se os sona esta camiseta. Camiseta bonita, camiseta de culto. Fáltame algún parche por aí, por exemplo, pero Xa, bueno. Mellor de principio Esa é da etapa Don John Guidetti. e de Bobo. Por poñer un exemplo. por poñer un exemplo, non? Tes razón. Que pasou aquí polo canal, así en plan, ou hai unha entrevista que podedes buscar aquí na canle de señor Pablo. Cuidado con Bobú. Cuidado con Bobú. Pois sí. Moi contento. Nada sorprendido, pero bo, pódese decir que estamos agora mesmo en postos europeos. Pode ser. Eu que me alegro. En fin, que vamos a empezar con calma. Antes de nada, eu quero preguntarlle a Xorxe Paz a súa sincera opinión, máis alá de faltas de respeto e cousas que se podan ocurrir. Que opina do alegato do señor Mario Seijas, que dixo que o obxectivo do Celta era a permanencia e unha vez conseguido ese obxectivo, agora o que ten que facer o Celta é salvarse sin apuros? Non é moito paso entre unha cousa e outra. Salvarse sin apuros, eu creo que é o objetivo, é dicir, o que se debe plantear o Celta cada temporada, buscarse, bueno, unha salvación sempre o máis tranquila posible. É o lugar do Celta, non? Pois quedarse nunha posición pois entre o 10 e o 13, porque por historia estamos aí, non? Entre o posto 10, 12. Entón ese sería a temporada ideal. A partir de aí, pois soñar. Se hai tempadas como esta que chegas a un 16 de marzo con 39 puntos. Claro, te quedan 2 meses de competición. Eu que son tendencia ao pesimismo, creo que a salvación, se non está conseguida con 39, sería con 40, é dicir, que sería que facer un punto máis. Entón, pois sí que te va a permitir pois mirar un pouco para, bueno, ter outras sensacións, de mirar outra vez a mellor os rivais. Non estou habituado a estar mirando si o Betis gana ou si o Mallorca ou o Rayo Sociedade. É unha sensación moi extraña, porque sempre estar mirando pois os tres de abaixo, si puntúan. Tamén vai alivio non estar na situación de abaixo, porque a Liga está tola no seguinte, é dicir, ahora mismo a puntuación está empezando a subir a permanencia e ves partidos, ves o Leganés que iba ganando 2-0, o Getafe que sai de aí, o Español co que lle pasou onte. Estar pensando nestes resultados é un sufrimento. Entón, eu confórmome con tranquilidade e disfrutar dos últimos 2 meses de Liga optando algo, aindo a tranquilidade, que non te metes en Europa, non é un drama. E que estás aí loitando estes últimos 2-3 partidos, pois unha alegría poder estar aí loitando. Eso sí, eu prefiro a Europa League a Conference. Logo si queres falámolo, pero a mí bueno. Espera, que xa nos pomos exquisitos. Isto é o que hai que traer a tertulia. Ven varios. Que a Conference ten playoff en agosto. A mí non me gusta. En cambio, en Europa League vas directamente a fase de grupos. E o playoff... Vos sabedes con quen xogou Betis o playoff este ano? Sabe Dios. Tú que xogar un playoff en agosto. Bueno, e o Osasuna non xogou tamén quedou fora, non? Quedou eliminado. E o Osasuna quedou eliminado. Mamá, que... A Conference en agosto, cando a xogou a Conference. Imagínate como está Iago en agosto despois de comer gambas todo bravo, Dios mío. Eso pode ser tétrico, tes razón. O Betis xogou contra o Krivas de Ucrania. Ninguén se lembra de eso. O Krivas. Que non me gustan as previas a min, pero bueno, non digo porque era eliminado, sino porque estás a coa cabeza pensando nese partido de toda esa historia. Pero bueno, tamén quizáis polo calendario do partido en pleno agosto, todo iso así. Bueno, home, rarete, non? Parece máis un partido de pretempada que non de enchufarte, porque ao final o Osasuna que vai, que non vai, que non sei que primeiro non vai, que despois vai e chega e te volven pintar a cara e o carallo. A planificación igual que fixeche para xogar 3 competicións e despois xogas 2, pois estamos nas mismas. Espero que non sexa o caso do Celta. Si pode ser Europa League, lóxicamente, creo que é unha competición que nos gusta máis a todos, que nos debe un pouquiño máis ou bastante máis que o que a Conference League. E a partir de aí a soñar. Eu creo, sinceramente,
Alex, tú estás un pouco máis conmigo, pero hoxe o Celta, si preguntas, temos 15 días de reflexión con este parón de seleccións, o Celta é un candidato a Europa. Non sei cuántos equipos hai, non sei cuáles son os que poden aspirar a pelexar nas últimas xornadas e todo lle sai ben, pero hoxe, como candidatos, home, estando en Europa é difícil non ser candidato a Europa, non? Pois sí, creo que promocionas este podcast por Twitter. En Twitter deixei un comentario. Entón, míralo si se podes, pero bueno, para mí non somos candidatos a Europa dende agora, ou somos dende fai tempo. Tampouco vou decir dende principio de temporada, porque non, pero eu tiña unha fe ao 100% por Claudio e eu xa no verán xa estaba dicindo que con Claudio íbamos a loitar por ir a Europa. A xente tomábame por tolo e busquei no meu Twitter, pero aí está un tweet donde dicen eso, o da conference e tal. Temos un adestrador para mí que é un superdotado, chámalo como queiras, pero temos un adestrador dos que só pasan unha vez na vida, eu creo. Sí, moi contento. Somos firmes xa. A ver, dende fai xornadas eu creo que é tontería non pensar en Europa, sobre todo vendo como está a Liga, como están os de abaixo e tal, pero sabes que eu creo que non hai outro discurso. Se o discurso que levan no plantel, que leva o adestrador, de portas para fora, de portas para dentro, sei que non é así. Díxome varias persoas, non só unha. Dende dentro se leva pensando en ese salto dende hai semanas. Bueno, non sei que máis decir, pero moi bo. Os resultados tamén acompañan. Creo que os resultados deste domingo foron todos perfectos, incluso para as miñas aspiracións, que logo vamos falar de eso. A victoria do Betis tamén é perfecta para mí, porque eu quero meter 7 equipos por encima do Celta, non 6, non 5. E iso é temporada ilusionante, non sei que máis decir. Como si fora pouco. Bueno, antes de nada, La Cabaña Deportes, que nos fixo unha raid aí en Twitch. Moitas grazas, compañeiros. Non sei de onde, nin de que equipo, nin de España ou de fora, pero en cualquier caso, moitas grazas, por suposto. E tamén a Madia Levo, que está aí a participar no chat, e decía, tanto remar para xogar contra o Crifas. Pues tamén ten razón, que como nos toque palmar contra o Crifas a primeira de cambio, estamos apañados. Pero bueno, pasarémolo ben polo camiño. Foi un partido raro, xa por meternos en Valladolid-Celta. A realidade é que eu pensaba que iba a ser un pouquinho máis sinxelo. Polo que vin nos primeiros 10 minutos, non sei como Valladolid non está descendido xa desde o mes de xaneiro, pero, o sea, si nos guiamos por entre cachos de partidos que teño seguido do Valladolid, o que vin ao principio deste partido e demais, eu non sei se nos últimos 10 anos houve un equipo tan sumamente irrelevante como pode ser este Valladolid, e mira que pasaron Osasunas, Córdobas, Almerías, Granadas e todos estos camándulas, que moitos celtas tamén, hai que decirlo, pero ostra, a verdade é que é unha cousa tétrica. Bueno, que lle dure o menos posible a agonía e que empecen cuanto antes outra vez. A cousa é que, se o miramos pola óptica do Celta, máis alá de que foron a vitoria máis ou menos sufrida, podía haber chegado antes, podíamos esperar un pouco máis de lucidez de algunha individualidade, pero eu comentaba en redes ao acabar o partido, creo que cambian moitas cousas do que estamos acostumados ao Celta. En primeiro lugar, e sobre todo, podemos facer mil comparacións co Celta de Benítez, pero hai unha, por ir empezando,
que é que os árbitros se volven rir do Celta, porque a min o atropello, como se fora un jabalí a un coche ás 12 da noite volvendo dun polígono, que lle fan o pobre Alfon dentro do área, parece unha cousa indigna, que non se pite un penalti ni nada que se lle parezca. Entonces, vamos a ver, xa partindo desa base, o Celta reponse a que os árbitros se rían del. Eu penso que no minuto 70 estábamos todos pensando que era un partido de celtada, de empatar 0-0 ou palmar ou revivir un equipo de abaixo, o mítico que pasa absolutamente sempre. É un Celta que non está dependendo, por sorte, tamén por desgracia, de Iago Aspas, porque ten outras armas e porque Iago Aspas, de momento, desde que voltou da lesión, está realmente lonxe do que posiblemente se espera del. E con todo isto, 0-1, 3 puntos, e andando, neste caso en autobús ou en coche, de volta para Vigo. Mario, eu creo que isto é sintomático de un Celta que moitas veces estamos acostumados a pensar que hai moitos partidos que merece e non gaña, e ao final dalle a volta a tortilla, partidos que non está tan lúcidos gana, e iso é un pouco o que vivimos con outros grandes equipos que acaban xogando pois competicións europeas neste caso, ou que acaban conseguindo, pois dar un pouco a sorpresa, como podía ser o Getafe, o Español en tempadas anteriores, o propio Girona. Creo que o Celta está un pouco metido nesa roda de cuidado porque empezan a salir demasiadas cosas de cara. Curiosamente, contra todo pronóstico e contra pois todas as malas linguas que viñan habitualmente falando que se os rapaces ao mellor pois non van a aguantar a presión, que si hai un equipo bastante xusto, que si patatín patatán. Curiosamente, este Celta nos últimos anos probablemente dos que máis oficio teña a hora de sacar os partidos, que manda narices. O que pasa é que creo tamén que o tema de utilizar unha serie de rapaces que son como unha especie de pandilla ou chamalle X, que son amigos e que tal, pois eu penso que a hora de estar no campo reforzan moito a confianza entre eles. Quero dicir, cando xa levas toda a vida xogando, pois poñerche Hugo Sotelo con Damián, que hai fotos desde pequeniños, ou Carreira con Iker ou cousas así, pois sempre hai como esa conexión, esa confianza, ese sentirte ben, e penso que nos está facendo moi ben. Neste partido en especial, eu creo que nos pasou un pouco factura, de verdade, ese primeiro penalti que falas ti con esa comparación desastrosa do jabalí. Pero sí que creo que ese punto en concreto sería un penalti a favor no principio de partido, ante un Valladolid que é horrible defendendo, pois tendo que remar contra a corriente e téndose que botar un pouco o Valladolid pois máis enriba do Celta para poder intentar remontar o partido, houvese sido para min outro resultado completamente diferente, seguramente máis abultado. Quizáis houbo algún momento donde sí que parecía que o nerviosismo e a ansiedade quizáis iban a poder pasar algunha mala factura, pero bueno, os equipos de Giralde sempre, o sea, sempre, desde hai anos, desde o B, e así, se os ves, o sea, nas segundas partes sempre son moito mellores, dosifica moi ben o ritmo dos partidos, e desde logo que a pesar de que o Valladolid durante moitos tramos do partido trabou moito o Celta, pois sí que se abriron espacios e sí que se crearon ocasións. Para min foi fundamental a entrada de Fer López, deulle un aire, un cambio de aires así entre liñas moi importantes, deu moito xogo e moita aparición entre liñas para que os centrais se moveran bastante e se sacaran de sitio. Bueno, hai uns cuantos factores que a verdade que sumaron a favor do Celta, e a pesar de esa xuventude e de todos os factores en contra que non pitaran algún outro penalti ou que seños, ao final o Celta saca unha victoria que vamos, importantísima, porque era un colista e penso que pasaría moita factura o haber empatado ou perdido contra un equipo que realmente para min é de largo o peor da categoría. Creo que eso a data de hoxe xa non é difícil discutilo.
Xorxe Paz, si non me equivoco, desde o José Zorrilla, non sei que valoración así xeral por encima faz deste partido que, bueno, en principio pois podería haber sido un pouco máis lúcido, pero ao final acabou sendo un pouco máis oficioso e vale igual. Pero o partido, os primeiros 10 minutos, parecía que iba a ser outra cousa do que realmente despois foi. Os primeiros 10 minutos o Valladolid era un drama e o estadio estaba casi como desexando que marcara o Celta, porque era todo a pupos, a subíos aos xogadores, xa cando saíron a quentar os xogadores do Valladolid, todo o estadio asubiando no himno do Valladolid. Aquelo era un estadio, é unha afición que está pasando moi mal e un equipo completamente morto. Os primeiros 10 minutos, a ocasión de Borja, que é clarísima, a de Iago Aspas, e logo ese penalti non pitado, que no campo non pareceu tanto penalti, logo as imaxes sí que se ve. Eu disculpo un pouco o árbitro, é que non disculpo tanto de que non entrara o VAR, pero correcto. No campo, na posición na que estaba, pois, bueno, podo ter algunha dúbida, non? Pero esos 2 minutos foron un pouco un espellismo, porque despois deixamos vivo a un equipo que estaba morto realmente como Valladolid, que se foi metendo pouco a pouco no partido, non na primeira metade, na segunda arrancamos igual ou peor. A verdade é que o Valladolid tuvo as súas opcións. Hai que reconocer que, sendo moi xustos, a mellor un empate era un resultado máis adecuado. Entón dá esta sensación de que non fuche superior, salvo os 2 primeiros minutos, a un equipo que está completamente morto, que ten moi pouca calidade e que non ten nada que aportar. Entón, hai que darse ese mal sabor de boca, o que pasa é que ao final estamos nun momento da tempada que o que conta son os 3 puntos, a afición ve ganar con toda a xente que había ali, pois ver ganar o Celta, que este ano non fora de casa non é algo moi habitual, é a primeira vez que se gana na Península Ibérica, porque outra foi en Canarias. Entón, bueno, foi unha festa, pero o Pepe Claudio Girales na roda de prensa foi crítico e sabe que o equipo non estivo á altura, polo que sea, en contaxeuse de todo, non estivo á altura. Entón, o sabor é amargo no sentido de que a imaxe non foi boa, pero efectivamente os 3 puntos o penalti que nos dá a victoria, que creo que non é tan claro como a xente di, para mí o clarísimo é o primeiro, pero bueno, ao final é unha festa que a que viviu o celtismo, que necesitaba unha festa desta, non só vivir en Balaídos, que este ano por sorte estamos vivindo moitas festas, pero o campo máis próximo que hai a Vigo, pois tamén disfrutar e ver que o celtismo pois está vivindo unha temporada ilusionante, e aparte de falar de Europa de nada, é unha temporada increíble en todos os aspectos que hai que disfrutar. O de Europa é un añadido, pero todo o que se está vivindo en torno ao celtismo, eu levo 40 anos indo jamás, nin Champions, nin UEFA, nin Vítor Fernández, nin nada. Isto é único, eso para mí teño claro. Imagínate, Xorxe, os cigarróns alín Baleidos nunha previa antes do Manchester United. Eso, bueno, verémoslo o ano que ven seguramente. Non foi en Balaídos, decías, pero casi. O sea, realmente non sei que... Non vou falar de porcentaxe de público porque lógicamente cada vez hai menos xente a Zorrilla, pero en 2 sectores non cabe decir que seguramente máximo desplazamento da tempada, sendo o que máis preto queda dentro de preto non preto que pode quedar Vigo de Valladolid, pero moita xente do Celta, non? Había esos 2 sectores, unha grada visitante habilitaron as tribunas, e logo había moitísima xente desperdigada polo campo, que cando foi o penaltis notouse, había moitísimo celtista que conseguiu entradas por outros medios, que era partido de alto risco, pero bueno, a verdade é que outras noticias positivas é que non houve ningún solo incidente, moi ben a xente do Celta, moi ben a xente do Valladolid. Eu tiña un pouco medo que a mellor a xente do Celta, bueno, ao final, pois, houve algún pique, porque como o Valladolid hai certo pique, pero que se comportara, bueno, non fora de lugar o celtismo, pero non, e a verdade, todos, por ambas partes, foi un partido totalmente limpo, máis que nada porque tamén porque eu percibín que iban ao estadio non sei, a subiar, a sacar pancartas contra Ronaldo e a ver como pouco a pouco se van da categoría. Pero bueno, para o celtismo sí que foi unha festa e a verdade que animou o que se montou a final, todo, era a que se escutaba eran os celtistas, porque os do Valladolid non animaron en ningún momento. Non se pode pedir outra cousa realmente. Pero bueno, Alex, comentaba aquí Xorxe, tamén comentaba no chat, en primeiro lugar, Manuel Trigo, que decía, tivemos moita sorte, tiveron 2 na segunda que por sorte non entraron, e respondía Pauseco, sorte tivo Valladolid que non marchar cun 0-2 ao descanso. Creo que ambos teñen razón, realmente. O sea, a cousa pudo estar menos parella,
pudo non caer por o Celta, pero ao final 3 puntos daquela maneira. Non sei se vais as túas expectativas como se gañou ou se pola contra. É certo que o Valladolid é un equipo máis que morto, pero se repasamos os datos, o Celta fora de casa non é morto, pero é coxo e non sei, sin unha orella. Pois dúas verdades. É verdade que pudimos chegar ao descanso 0-2, o bueno, xa no minuto 15, pero tamén é verdade que tanto con 0-0 como con 0-1 o Valladolid tivo xogadas de perigo e casi se converte nunha celtada. Eu agardaba máis do partido, sabendo o clima que hai en Valladolid, a falta de calidade que ten o equipo, que a que eu considero a súa principal bala, centros a Latasa no área, aínda que Latasa é suplente normalmente, pero eu veía esa xogada que o que máis perigo podía causar ao Celta, porque eu tiña claro que con balón, con xogadas combinativas e así, pois pouco iba a facer o Valladolid, e arriba xogando só con Sila, pois é moi difícil que con 3 centrais pois cause perigo. Entonces, eu cando supen da baixa de la tasa, dixen, eu creo que vai ser partido fácil. Non sei se o Celta marcará no 15, no 30 ou así, pero cando marque o gol xa vai ser Pucela subiando o equipo e tal, pois partido moi sinxelo, pero non. O Celta non estivo, eu creo que foi Aí estás. Se me cortou, non? Aí estás, volviche. Eu creo que foi que o equipo se relaxou e non sei. Tamén a parte positiva o mesmo que dixen a semana pasada. É bo gañar partidos así tamén. É dicir, non sempre imos ganar xogando moi ben ao fútbol e tal. Os equipos de arriba tamén ten partidos malos e acaban sacando resultados, así que non sei. Se pode ler das dúas maneiras. O sea, está ben ganar merecendo, pero tamén hai que gañarse e merecelo, porque tamén nos deixamos puntos cando merecemos gañar o partido. É que eu creo que é onde pode marcar a diferencia. O sea, que o Celta compita hasta en partidos que non teña que xerar 8 ocasións para que Borja Iglesias meta un de cabeza ou Iago faga un pase que colla a Durán ou colla a María Santísima. Este tipo de partidos non se lle dan o Celta, polo menos nos últimos anos, e desde logo esta tempada fora da casa. Polo tanto, ser capaz de gañar así con moito oficio, eu creo que permite as dúas lecturas, non? Que quizás hai que ser un pouco bastante máis solvente contra un Real Valladolid na lona, e por outra parte que o Celta sea capaz de sacar estos partidos con bastantes cousas en contra, pois hai que celebralo, lógicamente, non só por os 3 puntos, sino por esa capacidade de sobreporse. Pero bueno, si os parece, empezamos polo principio, porque bastantes cambios houbo respecto á última xornada. O centro do campo volven Beltrán, Hugo Sotelo, Javi Rodríguez, que tamén regresa a defensa. Algo pasa con Williot, desde logo, porque non sei cando foi a última vez que tuvo minutos medio xeitosos co primeiro equipo do Celta. O que pasa é que está mancado. Sí, claro. Ten para un mes. Está mancado. Claro. Pues con razón. Ten para un mes. Pues con razón. Buenos días, Pablo. Buenos días. No, claro, ten toda a razón do mundo. Claro, vai ser difícil que... A ver, tamén che digo, se xogan 11 no Valladolid, que non xogue Williot, a mí non me parece tampouco tan descabellado, pero bueno. O señor Alfo, que vexo aí un señor sorrindo, que creo que se volveu quedar a cámara... Mira con que foto máis bonita quedou Alex, congelado. Da gusto, que sorriso máis bo. Aí está, Alex, volviche, que estaba moi sorrente antes. Ahora se está máis serio. Non sei que... Troquei de móvil e... Espera. Estás ao revés. Estás de lado.
Derrapas, Alex. Estás de lado, xira e eso. Bueno, Como que estou de lado? Ahora. Alex, eu Ahora está decía, ben. Ah, vale, porque salindo do Discord, sí. Vale. eu decía, Alex, que durante o partido notábase un pouco desesperado co señor Alfon González. Non sei se A min? a túa desesperación empezou xa desde o No. inicio ou que valoración xeral faz do plantexamento dun Claudio Giraldez que volvía un pouco o que eu empezo a considerar máis ou menos o 11 tipo deste Celta. É certo que está por aí o tema Losada Williot cando volva da lesión e tamén Ilais Moriba, pero do resto, máis ou menos, creo que pode ser o 11 máis atribuible a Claudio Giraldez, sabendo que isto é realmente difícil de adiviñar, non? Non, a ver, non estiven desesperado con Alfon, estiven con todo o equipo. De feito, no descanso, nos trocos que eu propuse non estaba Alfon. O que pasa que di o de Alfon, co penalti ese que se tira, eu son o adestrador, que Mario díxome que non fora tan drástico, pero eu son o adestrador e o cambio e hago o troco. Tú eres de mecha corta, pero tes un pase atrás a Iago Aspas para que acabe a portería vacía. Se non te toca, te tiras. O sea, non. Eso non é un xogador profesional. O sea, eso pudo costar o partido. O sea, non facendo outro penal. Pero aí é onde realmente creo que sí que é onde falta un pouco de picardía de xogador, de saber o que hai que facer e desas cousas, joder. Que tamén pode dar atrás e pode intentar buscar o contacto tamén, quer decir, pode facer as dúas cousas, pero bueno, son chavales, por eso digo. Pero se notes o contacto, estás por diante do porteiro, se non te toca, non te tires. Mais sabendo que o portero saliu da portería. Eu entendo que podas tirarte se fas un regate forzado na banda e o balón escapase ou tal, vale, pero cando tes ocasión manifesta de gol, pois a ver, de aí o meu enfado, pero antes diso, pois Alfon non estivo mal, estivo como todo equipo, mal, pero non especialmente mal. Se vamos a falar de nombres concretos, eu quero exixir a Pablo, sei que é seu calde, seu podcast, pero teño que exixir que hoy abramos unha nova categoría, por así decirlo, votemos por los sub-MVPs. ¿Cómo? ¿Polos? O sea, hay que votar por los sub-MVPs. Joder, claro, porque os MVPs empezan a non ter discusión, porque non ten discusión, entón eu estou dudando quenes son os sub-MVPs do partido. Bien. A ver, esto claro, pode ser perigoso porque hai xornadas que claro nos custa coller 2 para os MVPs, se ainda nos paramos a pensar nos sub-MVPs, botamos aí que hasta unha media mañá, pero é certo que bueno, falaremos despois dese tema. Mario, plantexamento, non sei se queres engadir algunha cousa, e se queres por arriba a lupa, porque últimamente o señor Borja Iglesias viña xogando moi ben, 300 penaltis provocados, moito movimento, preto de marcar un gol, pero bueno, deixote o teu libre albedrío. Bueno, a ver, a aliñación non sorprendeu demais. Penso que foi nas do ano das aliñacións que menos sorprendeu para min, ou das posiblemente máis acertables. Pero se te paras a pensar, por exemplo, ahora que dis no de Borja, como te atreverías a deixar? A pesar de, quero dicir, para min, sabendo como é o partido, sabendo que rival ven, probablemente o dianteiro a elexir de inicio para min non sería Borja. Que pasa? Fai un semejante partido tremendo en Leganés, como va a sentar? O sea, é complicado xestionar esas cousas, e penso que era o seu que saíse de inicio Borja. Non lle sei un partido bon a Borja, a verdad, pero bueno. De todas maneiras, creo que o plantexamento non estivo mal. A verdade é que os primeiros minutos o Celta mostrou un bo fútbol, que saiu bastante para adiante. Despois estancouse moito, e sí que
botei un pouco de menos quizáis máis jerarquía, máis pasou igual en Leganés, o sea, máis dominio do medio campo. Quizáis esa dupla Beltrán-Sotelo está ben, pero hai certos momentos que non me acaba de dar esa seguridade como mellor no outro momento. E Laix ten esa capacidade tamén de tocar o balón e de incluso facer transicións non só con toque de balón, sino tamén rompendo liñas en conducción de balón. E creo que onte sí que podía haber sido un partido perfectamente para él. Bueno, a ver, sigo a decir que o tema é que o Celta saiu bastante forte e si, por exemplo, nos pitan ese penalti, o partido houvese sido outro totalmente diferente. Pero bueno, en líneas xerais, vin mal a Iago nas caídas desde arriba para buscar balón. Alfon xa estaba buscando máis, estaba sendo moi incisivo, que é unha cousa que me gustou, pero que ten o seu punto bon e o seu punto malo, que Alfon non é un xogador extremadamente asociativo, non é un tío que che veña a recibir e a mover o balón como pode ser Iker ou como pode ser outro, ou como pode ser Fer López, senón que é un xogador super incisivo, que está seguido atacando os espacios, que está seguido encarando, que está seguido buscando as espaldas dos rivais e os espacios ali arriba, e non vai ser un xogador asociativo que che faiga ese control de balón. Entonces esa labor de caer un pouquiño abaixo e recaía ya a Iago, e notase que non está no seu mellor nivel físico, que non está como debería. Bueno, o caso é que sinceramente sacou o partido adiante. O Celta, a pesar de facer un partido mediocre, para mí foi moi superior ao Valladolid, a pesar de todo. E as estadísticas o poden reflexar. Eu tiñei por aquí... Colliche o gusto, os números, Sí, pero tiñamos, hai que decir, ao fin e ao cabo foi un partido que lle sacamos en plan moitos máis tiros, máis corners, máis todo, o sea, incluso en goles, en expected goals, vamos, estábamos moi por riba. Creo que é un partido que deberíamos de gañar, que gañamos e que ao final hai que quedar con iso. Dito isto, Pablo, eres un puto sinvergüenza, eres un delincuente. Atención. Boas noites en absoluto, xa o insultei, agora xa podemos continuar tranquilos. A ver, eu que non dou crédito, ademais das fachateces de Mario Seijas, que cada xornada que pasa está máis desquiciado co seu discurso de descenso do Celta ano tras ano, inda que estés a 5 puntos de Champions, é que, en primeiro lugar... Pero quen dixo iso? Pero que me dis? Está en absoluto. Ahora sí que che vou chamar sinvergüenza. Vou te agarrar un día, vouche sacar unha foto agarrándote polo cuello, mandala para Twitter para que a vexa a xente que de verdade sí que vai a ver filateira. Vale. Esperarei algo disso. É certo que, claro, terán que pasar 6 meses e 2 semanas para que Mario Seijas volva a aparecer por Balaídos, pero bueno, en algún momento cruzaremos esas palabras, ou máis que palabras. Decía, estamos ahora mismo entre as dúas plataformas 70 persoas escoitando esta tertulia, quitando en absoluto que solo pide que me blasfemen na miña propia casa. Estuvo en pijama na miña casa e o tío pedindo que por favor que me insulten. Bueno, é moderador desta canle. Temos a Manuel, temos a Antonio, temos a Pau Seco e en xeral a xente xa non solo calada, senón que 22 tristes likes neste directo, que eu penso que é algo indigno. Non sei, Xorxe Paz, que non pasa tanto por aquí, que lle parecerá que tan solo teñamos 22 tristes likes con casi 70 personas. Pero bueno, xa digo que intentaremos que Xorxe Paz non falte o respecto a ninguén dos televidentes en toda a noite de hoxe. Non sei se tes algunha falta de respecto ou de concordancia co señor Claudio Giraldez cando viche desde a butaca do José Zorrilla a aliñación que plantexaba o adestrador do Celta. Non, a verdade é que foi unha alineación previsible, porque coas entre as baixas que había, pois só hubo 2 trocos comparado. A único que sorprende é que hubiera poucos cambios, sobre todo comparado co día do Leganés, tampouco fora un gran partido, especialmente na segunda metade. Solo fixo 2 cambios, que foi a de Javi e a de no medio campo, non? Que foi Beltrán.
Era lógico que xogara arriba cos que xogou, con Alfon que darlle minutos, que está sendo do mellor nas últimas semanas, Borja o titular por riba de Pablo, Iago Aspas no medio, Moriba se comentaba ali que co tema do Ramadán non estaba ni para botar unha carreira, está moi frouxo. É dicir, non se pudo contar con él porque realmente está cumplindo o Ramadán estrictamente e non estaba ni para media hora. Que tamén é unha pena porque podía darse a aportar algo aí. E atrás, pois, os que se están facendo os clásicos, que a verdade, con esta alternativa. A única comentario que se fixo antes do partido era pois, o tema das bandas entre Carreira e Mingueza, ¿no? Que andaban nese cambio sin estar na dereita, que non está na esquerda. Preocupaba moito Moro, Raúl Moro, que é o mellor xogador do Valladolid probablemente. Entón, pois, a ver que non intentaba parar. De feito, Raúl Moro non apareceu prácticamente no partido. Aunque non creo que foi de mérito de Raúl Moro que a defensa, bueno, Carreira sí que cumpriu, logo falaremos, pero está claro que está sendo outro dos xogadores do último mes o xogador top do equipo probablemente. E non había tampouco moito máis entre sí, porque aí vai os que xogadores que xa non conta, porque ali falamos, de repente, está aí Cervi, estaba a Ristic na zona mixta, que xa ni me acordaba ni que estaba na plantilla. Hai xogadores que desapareceron, que sorprende o Claudio Giralde de fai 10 meses a derrotar, darlle oportunidades a todos, pero agora está claro que hai algúns nos que confía e que en outros nos que non confía absolutamente nada. Entón, bueno, algúns merecidamente porque non están rendindo. Entón, a sorpresa última semana sei que hai xa non hai as rotacións que había e que están xogando pois dentro dos que están sanos os casi sempre os mesmos, que será para algúns é bo, para outros é malo, para outros é volver a un entrenador clásico, para outros é crítica a que Claudio por está cambiando un pouco o método, pero bueno, dentro do que hai non hubo nin crítica, nin sorpresa, nin demasiada análise da alineación neste caso. Bueno, eu penso que a Ristic deberon non lo vender xa cunha caixa con máis de Lego e o montan e o desmontan cada partido para levar deste Baleidos e tal, porque coas lesións que ten e con todo eu penso que se monta e se desmonta moi fácil, seguro. Ten unha pregunta Madialego aquí para nós que si a Moro non lle afectou o Ramadán. Vaya chiste máis, madre mía. Por certo, con respecto, non sabía o dato, o sea, non me acordaba do tema do Ramadán, e claro, ahora entendín todo o tema de Ilais Moriba, claro. Pero entón, prácticamente este mes pouco vai xogar Ilais. Vamos a contar moito con Damián e con Sotelo e con Beltrán, seguramente. Vamos a ver, cuán profesional é que un futbolista este un mes sin xogar porque este co Ramadán? As creencias de Abramo en melón. Eu e as religións non nos levamos nada ben. Cada un que fai o que poida, pero, en fin, hai que respetar tamén esas cousas. Pero sí, hai que respetar, vale, perfecto. Pero que lle parece a Marco Garcés que Ilais Moriba non pode, se é o caso, que non poda dar unha carreira polo Ramadán durante un mes? Non sei. Eu creo que é un tema a tratar, polo menos, É un mes de baixa, eso é como unha Copa África ou como algo así. Tal cual. Eu vou inventar unha religión que me impide ir traballar os luns. Madialevo está moi acertado esta noite aquí. Bueno, a todo, eu acórdame de... Como se chamaba o dianteiro este do Sevilla mitiquísimo, o tío alto este... Canuté. Eu acórdame Canuté no Ramadán que o tío xogaba e todo, e rendía, carallo. E marcaba un balón de oro solo co Ramadán, prácticamente. No, pero aquí coméntanos Pablo Arcos, xogadores que fan ao Ramadán hai non sei moitos equipos e son igual, os nutricionistas xa o teñen estudiado. Eu creo que quero pensar que tamén, pero, bueno, en fin, cada caso, eu non me vou meter tampouco na rixidez ou non do Ramadán. Recordo incluso algún vídeo destos así curiosos de que chega a hora X, o rapaz xa pode comer e beber e vais a banda a meter un bocado en medio do partido e cousas así. Pero bueno, en fin, temas delicados. Eu, Xorxe, como Ourensán, quero che preguntar que vai pasar con Hugo Álvarez cando volva, porque eu hoxe non sei se podemos sentar a un Mínguez Internacional ou se podemos sentar a un Carreira que puxo, non sei, a camiseta da Canariña, e o señor Cafú está se quedando un pouco corto co que está mostrando o señor Sergio Carreira xornada tras xornada.
Va a estar difícil que entre. Bueno, a ver, por carreira non, porque está facendo carreira ahora mismo é titular indiscutible. Por Mingueza podría entrar perfectamente, porque iba a facelo mellor, seguro. Pero con Hugo, a dúbida que teño é que buscarlle outro posto a Hugo, outra alternativa. Hugo un xogador moito máis ofensivo, non sei. Para do Celta, non me quero imaginar que decir, imaginas o Hugo Álvarez en calquer outro equipo de primeira, onde o colocas? Porque en que sistema? Lateral, para mí non é un lateral, defensivamente ten carencias. Extremo, eu metería por dentro, máis arriba, pero é difícil en buscarlle, excepto unha calidade brutal, fai cousas que non fai ninguén, pero tampouco ten un posto fácil en moitas plantillas. Eu ahora mesmo sí que metería por Mingueza, polo rendimento que está facendo Mingueza, pues, na banda esquerda, o posto de Mingueza pues, sería o seu lugar, pero tamén ten que recuperar un pouco o ritmo, e Mingueza, pues, coa selección, que volva a selección, que ese tamén é outro tema que para alucinar. Si o mellor do Celta ahora mesmo é Mingueza, é o único que é seleccionable, tamén sorprende, non? Pero bueno, cousas ten o adestrador. Cousas veredes. O meu soño sigue sendo un Carreira pola dereita, Hugo Álvarez pola esquerda, e no medio Beltrán, Mingueza. Min gustaríame ver algo deso, polo menos para ver si o centro do campo deixa de ser tan sumamente irrelevante a hora de mandar un balón para arriba. E que Sergio Carreira teña máis fútbol que Hugo Sotelo. Eu non sei cuántos balos tocará cada un, pero non sei. A parella do centro do campo do Celta eu creo que vai cambiando tamén tanto en función ao rol que lle queiras dar ao centro do campo como ente propio. Pero bueno, en fin, cousas que podemos debatir tamén. Creo que foi cambiando o centro do campo ideal do Celta ao longo da temporada. Creo que agora está nun punto no que entre rendementos, ramadanes e etc. Pois eu non teño claro quenes deberían ser os dous do medio. Podería ser un melón a abrir tamén, pero desde logo eu sigo botando en falta a Damián Rodríguez. Non sei se me compraces o discurso, se que somos uns pesados co pobre Damián, pero partidos como este, que non este e que dificilmente se lle espere, é algo que ainda me sigue costando entender. Bueno, eu sinceramente sí que creo que o tema Damián é algo para abrir. Eu penso que agora que xa pues, pasou do pai e que todo iso ten que pillar máis protagonismo, pero bueno, tamén hai que decir que os 4 que hai no medio son 4 perfiles diferentes. Entón, dependendo de cada partido, eu tamén creo que non hai que quedarse con 2 medios centros típicos, ou non debería de ser como, por exemplo, o centro de defensa ou cousas así, que eso sí que para min debería ser, pois como está sendo, máis inamovible. No medio do campo sí que creo que se pode cambiar algo máis, pero bueno, eu penso que igual algún ten que ser un pouco máis fijo que outros en certos aspectos, e sí que eu de verdad non entendo como igual non pillou xa máis protagonismo a Damián, porque é un xogador que aparte de aportar moitos balóns cara adiante, que xoga bastante ben, que quero dicir que o que mellor fai iso é curiosamente o Sotelo, por datos, pero bueno, que é un xogador que tamén sabe xogar moi ben para adiante, pero que tamén ten un traballo excepcional en defensa, e un tío super inteligente que corta moi ben as xogadas, que lee moi ben o xogo, probablemente do medio campo o tío con máis oficio incluso por enriba de, para min, de Fran Beltrán, que xa decir, bueno, é un tema complexo para min o do medio campo. Non sei si de verdad ás veces porque quero decir o que o medio campo ás veces seña, como ti dis, algo irrelevante ou algo inactivo, irrelevante como podemos entender un centro campo en outro equipo, por exemplo. Claro. Sí, entendo. Pero quero dicir, hai moitas veces que Claudio busca atacar moito por banda polo tipo de rival que é. Eu tamén comparto esa visión, porque hai moitos, por exemplo, o último partido contra o Leganés, se ti queres xogar por dentro, estás condenado a perder balóns. O sea, para min abrir a lata contra un equipo contra o Leganés ten que ser facer 2 contra 1 e 3 contra 1 en banda, como habitualmente se fai con este sistema, é donde dan os frutos. De feito, tendo un Carreira neste estado, ou moitas veces cando tes pois, un Mingueza ou un Hugo Álvarez que che chegan desde atrás e que che cheinaran moito, pois é o seu atacar bastante máis por banda. Pero sí que hai certos momentos que creo que contra certos equipos como Villarreal ou incluso aquí en Valladolid, eu creo que se debería ter un pouco máis de presencia o xogo por dentro que non o tivo.
Para eso sí que creo que o tema Damián pois é algo que debería de volver a valorar Claudio e de darlle un pouco máis de importancia. Home, eu entendo que xuntando tanto xogador de potencial ofensivo tens que prescindir de algo, posiblemente pois que Fran Beltrán leve tantos partidos en primeira división, pois podes entender por este tipo de adestradores que tivo Celta, especialmente xa digo Claudio Giraldez co tema do centro do campo. Pero bueno, non sei, Alex, si querías aportar algo con este pequeno melón que vemos que non paras, igual que o bo de Sergio Carreira, de un lado para outro. Vamos así. Sí, porque troquei de móvil, por eso a conexión iba mal, porque estaba a compartir datos e agora puse o Discord no móvil novo, pero non sei por que salgo aí coa pantalla partida. Entonces estou probando, pero non sei como poñelo. Pero, a ver, por partes, o plantexamento non de Xiraldez, que al final non falei de él, estou de acordo con Pablo, a única duda era no medio campo, creo que é o 11 que houvésemos posto quitando o medio campo todo o celtismo, o sea, Alfon e Borja Iglesias, pois eu estou con Mario, igual a defensa do Valladolid o tipo de partido era máis para Pablo Durán, pero co clínic que deu Borja no partido anterior non podes entre comillas sentalo. Alfon o mismo, porque Alfon estivo sublime e gañouse o posto. Respecto ao demais, pois foi o esperado. Respecto a Hugo Álvarez contra as Palmas, se non xoga Ristich vai xogar Hugo Álvarez porque Mingueza está sancionado. É unha boa oportunidade para decir aquí estou. Os carriles supoño que serán Carreira e Hugo Álvarez. O de Mingueza no medio non o vas a ver todavía. Eu o pensei moito, pero eu creo, o sigo dicendo que os carriles, a pesar do gran nivel de Carreira, é o posto a reforzar, por así decirlo. Creo que hai poucos efectivos apañados, porque Hugo Álvarez pois é un apaño, rinde moi ben aí, pero o seu posto natural é máis arriba. Bueno, co do medio campo, pois eu estando todos ao 100%, para min Damián é indiscutible. De feito, en Valladolid o Celta non estaba a xogar a nada, era un correcaminos todo, saliu Damián e o Celta estivo con o sea, puso criterio no medio campo, o Celta empezou a amosar balón Damián ao 100% creo que é insustituible. Para min é o único mediocentro que ao 100% é titular indiscutible. Logo acompañalo de quen queiras. Pero Damián dá moito ao xogo do Celta, aínda que non sexa un medio moi vistoso, moi de último pase, de conducciones como Iniesta, Pedri, non sei, pero Damián para min é un mediocentro top que sempre o balón que pasa por el mellora a xogada. Algún día volveremos a ver aquel Damián titular indiscutible xogando titular no Metropolitano con 4 ratos en primeira, etc. Bueno, tamén algún día saberemos que foi o que pasou co de Damián. O derradeiro partido foi titular contra o Valladolid, tivo minutos, o sea, non perdamos esperanza. A ver, minutos. Non sei se tuvo 4 máis engadido. O xusto para que o Valladolid non empatara. É verdad, ten razón. Os que valen, os minutos que valen. Oye, Xorxe, eu non sei como vías tú desde ali, que igual hai un pouco máis de capacidade de mirar os muñecos en vez de mirar o que quera a cámara. Non sei se temos que empezar a preocuparnos polo tema de Iago Aspas. Se é un xogador que igual físicamente os coletazos que pode dar e nos que deixar para o rol que está tendo a día de hoxe Fer López, que recordemos, foi o cambio de Iago Aspas sobre o minuto 70, se non recordo mal. Eu pensei que igual podían xogar Aspas e Fer López xuntos por ese cartón amarelo de Alfo, por simular que eu tampouco sabía nin siquiera que o VAR podía sacar unha amarilla. Bueno, cousas que a min se me escapan con esta historia.
Pero o tema é Non, que... pero Que o cartón o dices? saca o árbitro. Claro, saca o árbitro despois É da dicir, o pantalla. árbitro, Vamos a ver, É unha vamos a ver. atrapallada o como... árbitro Bueno, toma o o tema... gol que non é penalti. Pero logo a decisión de sacar a amarela é do árbitro. Por simular. A ver, non, mi escoito. O tema é, o VAR non pode entrar obviamente por amarelas. Pero unha vez que entra nunha xogada, sexa a que sexa, se dentro desa xogada se atopa cunha situación que poida ser de tarxeta amarela, o árbitro pode sacala. Claro. Pois entonces que por favor vaya lendo os labios a todo o mundo cada vez que... O sea, que non lle pasen só a xogada, que lle pasen tamén a repetición, que lle subtitulen, que un que lle chama fillo de puta desde outro lado do campo tamén que lle poñan, e que lle saque o cartón correspondiente. Bueno, en fin, que Iago Aspas, Xorxe, que xa digo, non sei se é preocupante, é lóxico, ou é algo polo menos para empezar a plantearse. Home, está claro que cada vez as súas aparicións son máis puntuais. A calidade non a perdeu, a visión de xogo sempre te deixa 2, 3 detalles que non pode facer calquer outro xogador, pero aparecen en menos situacións que antes. Obvio, ten menos minutos, está empezando... Xa non nos sorprende que sexa trocado, que outros anos non nos plantexamos ni que fora sustituído no minuto 70, e agora vemos como algo normal, que hai que ir asumindo. No partido estuvo Frouxo, como estuvo a maior parte do equipo na creación, non só el, é dicir, tuvo a ocasión aquela da primeira metade que pasou rozando o poste, e un par de xogadas máis, sobre todo na primeira metade, pero na segunda parte un non lle lembro ni siquiera que tocara así moitos valores nos 25 minutos que estuvo da segunda metade. Entón, está claro que vai a menos, non que non o queramos asumir e que vai a ter menos minutos e que a súa participación pois non vai a ser definitoria, pero o importante é ver que no fondo neste proceso que vai haber non estamos votando de menos, pero estamos sabendo que o equipo pode sobrevivir, máis ou menos, sobre todo un rapaz que está entrando aí nos últimos minutos, do que se pode falar como Fer López, que, bueno, que é o proceso ideal, que pouco a pouco que non sexa unha cousa moi brusca, e temos que ir asumindo que a participación tanto en minutos como na importancia no xogo do Celta é duro, pero quedaralle esta tempada a que ven, a ver que ven en que condicións empeza, e pouco máis. Entón, o importante é que non notemos demasiado, que non estemos falando demasiado do tema, non? Porque non estamos falando de Iago Aspas e que está pouco a pouco desaparecendo na participación. Desaparecendo, entre comillas, que sigue sendo participación. Tranquilidade. A ver, tranquilidade. Aspas acaba de sair con 37 anos de unha lesión. É como volver a arrancar. Sabemos que con 29 anos a Aspas costaba lle arrancar. Tranquilidade. Que logo Aspas fai 4 partidos sublimes e a nadie nos sorprende. Sí, que vimos moitas veces por acabado a Iago Aspas. Tranquilidade. O sea, acaba de sair dunha lesión, comenzou saindo porque non estaba para 90 minutos, é o seu segundo partido con 90 minutos, tranquilidade. Eu creo que queda Aspas para rato, creo. Porque fai 2 meses ou 3 meses nadie falaba así, o sea, Iago era insustituible, sí, non hai esa Iago dependencia, porque ahora temos un equipo que o acompaña, pero Iago notábase cando está cando está no campo, vai seguir notándose, o sea, tranquilidade. Que Iago non se foi. Non, pero está claro que O seu partido é nefasto, que non digo nada, pero tranquilidade, que son 2 partidos, tampouco... algunha lesión como esta entendo que de aquí a que acaba a súa carreira no Celta ainda lle vai tocar sufrir. Entonces, bueno, arrancar desde cero, pois tamén supoño que unha cousa complicada. Botou o Celta un mes e medio sin Aspas e creo que sobreviviu ben con Pablo Durán, Fer López, etc. Por lo tanto, creo que aí está a noticia, pero sí é certo que, bueno, para Giraldez, lóxicamente, sigue sendo moi titular, polo menos cando máis ou menos aguantado. Sí que é certo, Mario, que igual vemos un Iago Aspas que pode empezar a súa transición hacia ser outro tipo de futbolista. É que non sei se nos estamos precipitando demasiado, pero isto adecúase un pouco máis á realidade
do que debería ser Iago Aspas, que a idade que ten e co recorrido que ten, que o que estábamos vendo hasta agora. Por eso eu penso que igual podemos empezar a creernos algo polo estilo. A ver, que naide, o sea, que ninguén dé por morto a Iago Aspas, porque todos sabemos que todos os anos ten un certo período donde ten ou malos partidos ou unha racha mala de goles ou calquer historia e despois volve a aparecer, volve a marcar e volve a sorprender como todos os anos. Iago é un xogador, como ben di aí Xorxe, que fai cousas que outros non fan. Xa non só por iso, o sea, quero dicir, eu no partido contra o Leganés non fixo un partido especialmente brillante, pero tú víalo e velo moverse sin balón e dar as opcións que lle dá aos compañeiros e todo, e dis, madre mía, é que está a outro nivel, porque quero dicir, xa se move os apoios que dá e todo, e dices, madre mía, é que este lee o partido como a ninguén. Que pasa? Pois que obviamente co paso dos minutos no campo o Iago vai a menos. O sea, non é nada novo, é algo lóxico, coa edad que ten e temos que contar con elo. Con eso, de todas maneiras, non sei se viste esa última entrevista que fixo, creo que foi para, non estou seguro, para Radio Vigo, xa non estou seguro, pero bueno, atrás, deu entrar aí atrás. ou, bueno, deu unha entrevista eu xa vexo un Iago como máis confiado no equipo e que acepta máis pois as súas suplencias, que acepta máis o ser cambiado como non era antes, e que entende que para estar físicamente ben, para cuidarse ben e para rendir ben, necesita descanso e que vai haber moitos partidos que xa non rinda como antes, porque sí que un home desa idade tendo algunha lesión, pois costalle moito máis recuperar, non é como antes que te lesionabas e recuperabas algunha lesión pequena e te recuperabas en moito menos tempo. Eu estou seguro que de cara aquí ao final de temporada Iago vai ir a máis se as lesións non impiden e que vamos a acabar vendo unha gran versión para o final de tempada cando nos estemos xogando as castañas para poder entrar en Europa ou mirando cara arriba sacando resultados. Como? Que cando haya que sacar os puntos e todo iso e pelexar por se hai que... Pero eu sigo dicindo o mismo, Pablo, non me veñas agora a tocar o carallo. En plan, eu sigo dicindo o mesmo. Pero tú xa tes firmado que eu te vou tocar o carallo de Ikea que acabe a liga. No, hombre, é que che encanta, sabes? En fin, pero é o tema de que eu creo que vamos a estar pois moi xustos para entrar, pero esas últimas xornadas que vai haber que pelexar, Iago vai a ser importantísimo, estou segurísimo. Esperemos que sexa así, porque desde logo será boa noticia. Eu que sí que teño medo, amigas e amigos, é que corre un nocello Marcos Alonso e de unha gripe ou algo similar, pero de novo non quero facer de menos a Starfelt, pero o tema de Javi, bueno, na súa liña no seu regreso 11, pero o tema Marcos Alonso creo que desde a volta a primeira división aí atrás é o mellor que fichou o Celta, creo que estaremos todos de acordo. E se miramos un pouco máis para diante, hombre, a chegada de xogadores como Nolito, o Maxi Gómez, non sei, cada un é difícil de comparar porque son supostos diferentes, pero o tema Marcos Alonso, si aguanta así o ano polo menos que lle queda de tempada co Celta, creo que estamos falando tamén do maior especialista que ten o equipo de punto de penalti, e ademais é que unha cousa, Alex, que penso que son esos xogadores que ademais de intentar evitar celtadas e gañar partidos que non che toca gañar, ter 2 ou 3 nomes que che poden subir un escalón axudan a que o Celta pode estar soñando hoxe co que está soñando, en parte, como digo, gracias a un xogador como é Marcos Alonso. Pois sí, está dando, creo que na retransmisión, o sea, a xente que non é do Celta dixo que era un dos mellores fichaxes da Liga. Eu creo que poñendo a balanza rendimento-prezo, para mí é o mellor a moitísima distancia. O sea, o salto de calidade que nos ha dado Marcos Alonso, eu non o vin dende o Murillo que vino no ano do ese medio ano, porque logo deu o rendimento que deu, pero de Marcos Alonso é que tamén ofensivamente, non só defensivamente, igual defensivamente pasa máis desapercibido, pero o xogo do Celta
é importantísimo para o xogo do Celta. Entón, non vi un central tan completo na miña vida, de iso que tive no placer de ver a Cáceres, a Berizzo, a Jorovic, incluso a Lecky, que non está a nivel de esos, pero a mí houbo tramos de Lecky que me parecía un centralazo da hostia. Fai anos que non temos un central de decir, wow, que central, o sea, hemos visto a Cabral que rendeu, Fontás que bueno, Sergi Gómez que tal, pero claro, Roncaglia, de repente Roncaglia que bueno, también lateral, pero bueno, sí, Roncaglia, pero bueno, de repente sen esperalo, porque o tramo final de Starfield foi nefasto e o comenzo tamén, pero de repente sen esperalo ter a Starfield e a Marcos Alonso que son palabras maiores, o sea, eu non recordo dupla así dende Cáceres Berizzo, o sea, moi contento co fichase. Eu sempre poño a cara, al igual que cansome de decir que eu decía dende o verano de Europa que íbamos a loitala, non clasificala así, pero eu tamén poño a cara. Para min non me gustou o fichase de Marcos Alonso, non pola calidade, que é algo indiscutible. Non te botes a mans a cabeza porque non. A priori o fichase non me gustou. Por que? Porque vía pero moitísimo necesario un central para o equipo e fichar un xogador que está na súa etapa final, que levaba un ano mancado e tal, non o veía. O sea, sí, moi bo, pero se o tes 8 meses fora non sirve de nada. Entón, eu non me escondo, estaba en contra do fichase, máis contento que ningún, que caloume a boca, o sea, impresionante. Vou añadir Podo volverse entonces. Que Marcos Alonso Carreira, se hai dous xogadores ou algún xogador que ten que ir antes á selección que Mingueza, serían esos dous de calle. E añado a ver que o señor Roncaglia, que o fixo moi ben de lateral e de central aquí, houvese dado un rendemento moito maior xogando co esquema de Claudio. Sí. Bueno, mira dónde nos vamos a acordar de Roncaglia, que sabe Dios dónde estará Roncaglia, A ver. El hombre que marcó el Trafford. El hombre que marcó el Trafford, que ninguén se lembra disso. Sí, señor. Correcto. Oye, eu recordo un golazo que mete de lateral dereito, tirándolle ca zurda. Que golazo meter en Balaídos na portería do marcador. En contra, o fillo de puta. Cago en Diola, vaya golazo. A favor eu recordo un gol. Sarmiento, clausura Argentina, 38 anos. Que fenómeno. Todavía xoga, Que fenómeno. Como Cabral. Non nos retiran ni a pau. Sí, ainda sigue, non sei se creo que o ano non sei se o ano pasado hai dous, ainda estaba en Boca, creo. Quen? Roncaglia. Sí. Hai dous. No. Bueno, sí, 22 e 23. 24 partidos xogou con Boca Juniors. Aí está o tío. A ver, señor Pablo, xa que tapaste a cámara, eu sinceramente vou dicirte, a ti te din coa urxencia que tiña o Celta de fichar un central, que o teu central, o único fichaje para o defensa central é un tipo de 30 e tantos anos que leva un ano mancado, farías ese fichase ou irías por algo máis seguro? A mí non me vas pillar nesta, Alex. Non me vas pillar porque a hemeroteca respalda o meu... Bueno, hemeroteca. A simple miniatura do vídeo de análise da chegada de Marcos Alonso titulado O mellor fichaxe do Celta, e alá unha foto de Marcos Alonso que a Premier así subindo en alto. Eu decía xa desde un primer momento que lóxicamente eu non esperaba non esperaba que fora a xogar tan ben e tanto tempo. O sea, podíamos pensar que era un xogador que podía dar un rendemento fora do nivel do Celta, pero quizáis non tan sostido no tempo. Pero que eu estaba máis que contento con que o Celta apostase por intentar dar ese salto cun Marcos Alonso que non esperaba que fora nin o Marcos Alonso do Barça, nin o Marcos Alonso do Chelsea, sobre todo, nin o Marcos Alonso da Fiorentina, pero que con ser o Marcos Alonso que eu esperaba
do Celta xa era máis que suficiente para subir o nivel dunha defensa que estaba realmente pues, botando facendo aguas por moitos costados. E por este aspecto, Mario, eu non sei si estamos falando de Marcos Alonso e Starfelt demasiado ou non, ou o xusto. Olvidámonos un pouco de Javi Rodríguez, o tema de banquillo, bueno, xa sabemos como acabou, pero eu penso que Jailson está cumplindo bastante máis do que eu me esperaba deste xogador a estas alturas, e que por primeira vez en tempo o Celta pode empezar a construirse desde atrás, que é un luxo que non se pudo dar, pois seguramente desde a volta á primeira división. Bueno, sí, a verdade é que sobre todo esa dupla Marcos Alonso-Starfelt dá moita tranquilidade. O sea, hai moito tempo que non temos unha dupla que de verdade digas aí pois están as cousas ben feitas, hai unha seguridade aí atrás, transmiten esa seguridade que de verdade ao mellor con outra xente non estábamos a ter. Sí que Javi igual está un escalón por debaixo, pero está rendindo tamén moi ben, está dando esa saída de balón necesaria, está dando moitas cousas que obviamente pues, o haber traballado con Giraldes lle dá un plus. Sí, concordo con que Jailson está dando moitas solucións, quizáis porque agora Jailson xa ten un rol específico, xa non é como antes de xogo de medio centro, xogo de central esquerdo, xogo no centro da defensa, xogo na defensa dereita, un pouco ese mareo entre comillas donde ao final non acazas os automatismos necesarios. Entonces o tema de ahora ter un rol específico aí pues dalle gran rendemento. Está ben porque estamos a ter máis porterías a cero. Creo que encaixamos demasiados goles ao principio de tempada, pero ahora estamos digamos estancados e estabilizados en menos goles. Non sei o dato, pero supoño que mirando os X últimos partidos vamos a topar unhas cifras de goles en contra bastante interesantes, e que o único debe pues, sigue sendo balóns laterais e balóns aéreos. Pero desde logo que Marcos sobre todo deu unha estabilidade á defensa, porque xa non é só a fiabilidade en defensa, sino a fiabilidade de doulle o balón a este compañeiro e sei que non a vai a liar. Quero dicir, antes Starfelt sabía que si lle daba un balón ao mellor a Unai Núñez ou a outro, era como darlle unha pataca quente. Era como darlle unha pataca quente. Cousa que agora lle das o balón a Marcos Alonso e saca o balón espectacular, o sea, con unha facilidade tremenda, porque Marcos domina absolutamente en salida de balón todo, desde a transición conducindo a un cambio de orientación en largo, a unha saída en curto cun regate, e que todas as posibilidades que se che poidan dar, o sea, Marcos as domina, é un espectáculo. E sí que creo que Starfelt sale moi beneficiado de Marcos, que Starfelt está dando un rendemento espectacular gracias a Marcos, e que ao mellor con outros compañeiros non o daría. Entón, bueno, o de Marcos é algo totalmente real e lóxico, porque eu, por exemplo, con diferencia a Alex, si me gustou a fichaxe. A única dúda que tiña era un pouco o tema das lesións, porque si que era un xogador que se lesionaba bastante, lesionábase moito, e para min era a miña única dúda. Eu decía, se pon a punto é un central que vai ser un espectáculo, pero o problema estaba pues, no tema das lesións. E con isto non creo que teña poñer moita máis puntilla. Creo que temos unha defensa moi ben construída, e que quizáis a dúda para o ano é quen pode ser o suplente de Starfelt, ou si Jailson vai a continuar e vai a ser o suplente de Javi, ou se vai a fichar alguén para a competencia con Javi para ter máis opcións, ou que vai pasar aí. Pero eu penso que salvo unha oferta gorda, tanto Marcos como Starfelt van ser inamovibles. Marcos Alonso, que a verdade é que está dicindo non só a calidade que ten, que está mostrando na saída de balón, chega a posición de extremo, centra ben, e o carácter e a personalidade. Un xogador implicado. É dicir, este equipo cheo de chavales necesita xente como Marcos Alonso, porque Jaguar xa non está sempre no campo, ni sequera Borja Iglesias.
Pois necesitas unha persona con carácter moi respectado polos rivais, porque se nota como que Marcos é un xogador moi respectado e que ten un carácter e que non se arruga. Onte, bueno, o sábado, no momento do penalti, só paras a pensar, había que lanzar un penalti. Que alternativa había a Marcos Alonso para tirar un penalti? Quen estaba para tirar un penalti? Nese momento, ollo, Non tiñamos que vai, Carreira, Sotelo, Alfon, Javi, Starfel. É que se non está Marcos Alonso, non sei que tiraría o penalti. O sea, o feito de asumilo, de ter alguén con calidade de tirar o penalti, é dicir, que non é tan fácil. É dicir, bueno, un partido sabías que era un penalti que decidía a victoria, porque no minuto que era prácticamente a victoria, e se está metendo. O día do Real Madrid forzou unha prórroga no Bernabéu. Non ten o aplomo que... Ocórreseme Fer López pola calidade a sangre fría que ten, sí. o único, quizáis que lle poría. Sí, claro, pero bueno, pero tamén era presión para un chaval que non se quere queimar, está metendo ya presión de meter un penal tan decisivo. Sí, Marcos Alonso, tipo xogadores, falamos ali entre varios celtistas. O ideal sería que a temporada que ven tuvermos Marcos Alonso en cada posición. Un Marcos Alonso na portería, outro xa temos na defensa, outro no medio e un perfil parecido arriba. Xogadores que ainda queran dar moito no fútbol, con veteranía moderada e con experiencia, que axudasen a todos os chavales e que desen ese aplomo en cada liña. É dicir, se tuéramos 2 ou 3 Marcos Alonso o ano que ven xunto cos chavales, que tería unha plantilla moi chula. Non sei, Xorxe, se tú xa o tiñas claro desde o principio ou eras algo escéptico tamén co fichaxe. Home, a ver, no, a ben gustoume porque aportaba algo diferente e despois porque eu confío en Giraldez. A ver, eu Giraldez o que ficha o que conta, teño moita confianza no que el decide. Aparte, se el dá unha aprobación a estas fichaxes, pois eu dábame esa tranquilidade. Preocupaba un pouco bueno, as lesións, o tema das lesións, pero sempre onde estuvo foi moi profesional e nunca tanto tamén a nivel humano, que tamén é importante, sempre foi unha persona implicada nos equipos nos que estivo, aunque nunca non hai ninguna queixa. Gustábame como complemento aos rapaces que había nesa línea e, bueno, e pola calidade que ten, lembramos que é unha persona moita experiencia na Premier, experiencia no Barça, cantera do Madrid, unha persona con que pode aportar moitas cousas a un equipo como o Celta. É que eu creo que non só o que aporte a hora de xogar un partido, sino que neste ano no que son tan importantes os rapaces, creo que Javi Rodríguez sería un xogador moi distinto sin Marcos Alonso, que Pablo Durán sería un xogador moi distinto sen Borja Iglesias, e ao final ese xunte de veteranía con algo máis de xuventude é o que está levando este Celta xa non solo a xogar, a sacar os puntos, a sacar os partidos, sino a manterse hasta este punto da tempada, porque eu non recordo outra tempada na que mires o banquillo e digas, vale, teño a Solari de turno, o que sei, a Jules Sager, é que non sei, foron pasando por aquí unha sarta de rapaces que apuntaban no banquillo que este ano, quitando o tema del Abdelawi, que creo que é unha cousa completamente diferente, pois parece que todos poden aportar con certo xeito. O sea, o tema de Alfon, que igual todos o dábamos xa por prácticamente desahuciado despois de que xa a idade para o Fortuna empezar a pesar un pouquinho máis. Eu creo que hoxe hai moitos equipos que lle gustaría ter un Alfon González en primeira división nas súas plantillas. E que outro día estuvera involucrado prácticamente en 3 posibles penaltis, pois lle dá a entender que é un xogador máis que válido para a primeira división. Isto, se o pasamos ao caso de Javi Rodríguez, que xa delle o primeiro partido, ou polo menos nos 3, 4, 5 primeiros que xoga como titulares sin xogar prácticamente, prácticamente non, sin xogar co primeiro equipo, non se entenden sin un veterano ao lado que che dé xa non só esa tranquilidade, sino no día a día pois esos pasos que debe seguir para, de alguén que sabe moito máis desto. É o caso de Marcos Alonso, que non inventou nada, é o caso de Paul Bueso na Unión Deportiva Ourense, e ao final aquí está todo inventado. Central de 40 anos ou de 35 ou de 33, equipo mellor. E con isto creo que xa podemos cerrar o tema Marcos Alonso, un xogador, o mellor se poderá nos decir que veu moito fútbol e por moito lado do mundo, pero a min recorda, non sei se o pelo, se é a maneira de zancar,
Non sei. Parece un xogador de antes. É unha cousa que eu no Celta non sei a quen lle recordo, pero bueno. En fin, que siga así moito tempo. A Dan Egen. A quen? Polo pelo a Egen. Egen. Bueno, Egen tiño máis longo, máis abultado, máis voluptuoso. Con rezos así. Marcos entra... Oiche, Marcos entra a camisa e o peinado é máis farruquito. Non é tan Egen. Co traxe que apareceu aí no de Tangana. Bueno. A ver, por finalizar o deporte, a camisa aquela, Dios mío. Que estou en contra do que a ver do que vos, pero non, o sea, todos habéis dicho o mismo que eu, que o medo eran as lesións. Eu en ningún momento sou capaz de poñer en dúbida a tremenda calidade que ten, o sea, eu o vin no Chelsea, o vin pouco no Barça, ou vin o sea, é un fora de clase. Se non estuvera mancado un ano, non hubiera fichado polo Celta. Pero a ver, o que eu digo é que viñamos de Unai Núñez, que era descarte, viñamos de Starfelt, que era descarte, viñamos de un Aidú que saía de lesión e non sabíamos como iba a terminar. O sea, o de o central era prioritario. E poñer todas as balas ou todas as laranxas na caixa de Marcos Alonso, que levaba un ano mancado e nadie podía asegurar que non iba a tener ningún contratempo, para mí, pola calidade, top. Pero eu non era un fichase que hubiera feito. Se hai un ollo, si con Marcos Alonso ven outro central que te va que vai xogar 30 xornadas, pois entonces sí, pero eu digo só por eso, o sea, polo tema lesións, polo tema calidade, está claro que nadie que sepa un mínimo de fútbol pode decir que Marcos Alonso é un mal fichase para o Celta. Pero o tema lesións podemos decir que Marcos Alonso pintou a cara. Hombre, sí. Bueno. Sí, porque eu pensaba que íbamos ter 15 partidos. Eu pensaba que Marcos Alonso iba a xogar 15 partidos, que iba a ser un Ristich 2.0. E non foi así. Pola calidade que ten non me cerrou a boca, pero pola disponibilidade e outra cosa, como está físicamente, que o partido de Valladolid foi, para min, físicamente o mellor de longo de toda a tempada. O sea, estamos en marzo e Marcos Alonso estivo arriba e parecía o carrileiro do Celta. O sea, subía todas as veces que non subía Mingueza. O sea, foi impresionante. Eu non agardaba eso nin del 11, o sea. Bueno, en fin, eu creo que boas noticias, sobre todo na parcela defensiva, non son moi habituais no Celta. Por lo menos nos últimos anos. Vamos a intentar celebralo, que non nos dure pouco a película, que aguanta cousa así, que Mingueza aprete un poquinho máis para atrás, a ser posible. E despois na portería, bueno, eso é un melón que seguramente nos tocará abrir ao final de tempada. Pero a realidade é que partido fora casa, victoria, portería 0. E o Celta sigue aí arriba. Non sei se vos queda algo no tinteiro que comentar ou se podemos pasar o medallero cos MVPs, sub-MVPs ou o que quere decir o señor Alex, e tamén cos pufos. Atención. Bueno, eu comentar que Guaita, a pesar de que lle din algún pau por aí tamén tal, me pareceu outro partido que o fixo bastante ben e que volva a estar como máis seguro, ou que o vexo máis de outra maneira, máis fiable que outros partidos e que xa o vexo con moita máis seguridade. En plan, bueno, resaltar que sí, que fixo para min un bo partido. E despois tamén resaltar que para min hai un antes ou despois do partido, que a entrada de Fer López tamén, que o que dixen, que lle deu moita frescura entre líneas, que creou moitísimos espacios e que se notou moito, porque o baixón de Iago na segunda parte foi importante. Hai que pensar que este rapaz, aínda que esteña así saguindo minutos e tal, e que creo que en calquer momento colla titularidade, non sei se vai soltar, quero dicir, non ten por que ser necesariamente no sitio de Iago Aspas, pero que me parece que ten tantas cousas diferentes
tanto repertorio de tantas cousas e ademais é un xogador tan intenso na presión que eu pásame un pouco como cando irrompeu Gabri que pouco a pouco tirou a porta abaixo, pillou o sitio e inamovible. O sea, é que me parece unha barbaridade. Porque realmente Alfón ten partidos mellores, peores, crea moito perigo, pero o mellor é un xogador máis específico, pero é que O eu penso que máis el, podemos destacar un bo partido Alfo, pero si Fer forza López, algo, pero que Fer López fai xogar. é que pode ser titular en contra calquer equipo, porque o que che dá a Fer López é de todo, o sea, é unha barbaridade. Madialevo pon aquí, van sacar a normativa de mínimo 72 horas de descanso entre partidos, pero tamén a de 72 horas entre pospartidos do señor Pablo. Como parolan? Isto non é nada. Os empezamos tarde, son as 12:30 da noite e vamos a pechando, pero bueno. O señor Madialevo que non lle gustan os partidos ás 2 da tarde, que por ali por Vila García a cousas e preguntas polo fútbol non responden moi contentos máis de un. Pero o tema de Fer López, oye, que a min eu que alucino que collo o balón son xogadores lóxicamente infinitamente distintos, pero que se lle podía destacar a Alfon nos seus primeiros partidos como un bo partido de Alfon, é que Fer o que fai Fer que é forzar un penalti que acaba dándolle 3 puntos ao Celta, pero tamén o que fai cos demais, porque non é un xogador que colla en cara se lle sae ben, boa xogada, se lle sae mal, bueno, vamos a intentar outra vez, vamos a darlle outra oportunidade. O tío vai xa medio campo, faiche un cambio de orientación que manda o balón o carrileiro do lado contrario, e son cousas que eu sinceramente falar de Iago Aspas non lle fai ben a ninguén, pero o rol de ese extremo dereito que faga xogar un pouco o equipo, penso que moitos se tenen que torcer a cousa para que Fer López non dea un par de aniños como pouco, xa medio asegurados no Celta a moi bo nivel. Despois, bueno, as circunstancias sabemos que son como son, pero bueno, non sei si tendes algunha cousa máis para pechar o tema Fer López ou vamos co medallero que tamén nos compre falar dos dous mellores celestes e dos dous tema Fer López, vale, pero quero dicir, o que hai que sacar e alabar e comerlle todo o rabo é a carreira, porque me parece de verdad o xogador que pero quero dicir, xa non só por os partidazos que está facendo, o sea, senón é como de Alfon, o sea, a min xa todo o traballo que leva detrás, todo o que está facendo, o que mellorou en defensa, o que aporta, quero dicir, intelixentemente, porque quero dicir, aproveitase moito da boa labor de Iago, porque quero dicir, Iago, por eso digo que sin balón vale moito, porque o tema de baixar xusto nesa posición para arrastrar lateral ou central favorecelle moito a Carreira, pero que Carreira é intelixentísimo e sabe das súas virtudes ofensivas e aproveita eso, pero vamos, como ninguén, o sea, está en un nivel espectacular Carreira e vamos, non me extraña que sonou que o seleccionador pues, o tiña na prelista ou que o iba a meter en prelista ou algo sonou por aí, pero decir, non me extraña nada, porque o nivel que está exhibindo Carreira é dos mellores laterales da liga, pero sin duda alguna, o sea, é espectacular. Eu creo que é moi específico e que lle vai genial o tema Giraldez. Pero sin ser un neno de Giraldez, que creo que son un par de cada vez menos específico, quero dicir, deu un paso adiante moi importante na defensa e creo que en liña de 4 xa sería outro falar con respecto a telo de lateral e todo eso. Carreira pegou xa non solo a nivel de inteligencia, senón unha madurez tremenda como xogador vamos, eu creo que hai que intentar polo menos, non sei se quer dicir un acordo verbal ou que sexa, porque é normal que se empecen a interesar por ele, que empecen a ofrecer pasta, porque é que o nivel que está rendindo non é ni medio normal, o sea, empeza a ser precisamente ese lateral que todos soñábamos no seu día, que cando estaba no Celta B era o mellor do Celta B que con diferencia. Eu creo que non está correndo o Celta porque sabe que Carreira tampouco vai correr para outra cousa que non sexa renovar co Celta, pero creo, iba a decir algo, Alex, que polo menos hasta agora é unha sorpresa que este rapaz non este firmado por 4 ou 5 anos máis. Sí, pero eu creo o mismo, o sea, eu creo que
acordo, o sea, non firmado, pero saben as dúas partes as intencións da outra, pero sempre é un risco eso. O sea, a carreira dalle por facer nos próximos 5 partidos 2 goles, 3 asistencias e un partidazo contra o non sei cal o primeiro o Barcelona, creo que ven dentro de 4 xornadas. O mismo dentro de 4 xornadas, sí. Na carreira logo crea dúbidas. Pero eu estou casi seguro de que Carreira vai seguir aquí. Eu vou decir algo que creo que ninguén pensa, pero eu estou vendo, es que de ter o posto moi mal cubierto a Javi Rueda, a Mingueza, que parece, se segue así, vai ter outro ano en Vigo. Eu creía que no verán, o sea, non saía no mercado invernal, pero no verán, pois eso da selección española e tal, íbamos ter 20 millóns. E Mingueza non iba a estar aquí, pero con este nivel eu non sei se vai ter ofertas como para abandonar a comodidade que ten en Vigo. Entón, xuntamos a Javi Rueda, Mingueza, Carreira, Hugo Álvarez, e todos son do perfil dereito, que sí, que poden xogar no esquerdo, pero para min os 4 rindenme mellor no dereito. Eu estou vendo un Carreira como sustituto ou rotación o tal de Javi Rodríguez. A min Carreira, precisamente polo que dixo Mario, sei que arriba é moi perigoso, e Javi Rodríguez de feito no Fortuna destacaba máis ofensivamente que defensivamente, pero Carreira mellorou moito defensivamente. Eu o beso como un central dereito para ter boa salida de balón, para ter as internadas que ten Marcos Alonso en Pucela. Eu estou vendo, a mí encaixame. Non sei a Claudio, pero bo. Xa que falas, temos algo no tinteiro, esquecinme de falar de algo que falaste vos. Ahora que menciona Claudio, ti dixiste que fai anos que miras ao banquillo e Jules Sager, non sei que. A ver, Jules Sager pagaron 8 millóns por el. Tan malo non debía ser, porque en Bélxica o fixo moi ben e foi convocado co absoluto. A quen lle pagaron 8 kilos? O Celta non. A quen lle pagaron? Non, o Celta deixou por un foi ao... Non valeu 8 kilos. Bongonda tamén saliu por non sei cuantos pavos de outro equipo. Pero un exemplo, tamén pasou por aquí Jensen, que logo na Premier saíuse. Brais Méndez, que sí, que aquí rendeu, pero o regalamos por 14 millóns, fai meses falábase de que iban pagar 60 real por el. O sea, para min o mérito que ten isto, o mérito que ten absoluto é Claudio Giraldez, porque eu creo que con Coudet, con Carballal, a min gustábame Carballal, pero con Coudet, con Escribán, con Mohamed, con Cardoso, con quen me queras poner, Alfon no vale, Durán no vale, e iban ter sus 11, 12, 13. O sea, para min o mérito de que miremos ao banquillo, estemos tranquilos, o mérito de que veamos o 11 inicial, tantos trocos, estemos tranquilos, es Claudio Giraldez. E non hai máis. O sea, os xogadores ten o seu, como profesionais, melloran cada día, o dan todo, pero es que Manquillo, podo mercar o nome de Manquillo, antes Allende, pero que futbolista do Celta se sae no 11 e dices, xogamos con 10. Outros anos eso non pasaba. Eu creo que outros anos había calidade, pero calidade desaproveitada. O sea, porque os entrenadores, había de todo. A gran maioría son un pouco de... Pero xa está. Eu creo que aquí entra tamén o tema de saber ser, aparte de un bo entrenador, ser un bo formador. Penso que Claudio queimou moitas etapas, leva moitas etapas no Celta, é un gran formador. Entonces o tema de tamén tácticamente ser o que é, porque a verdade é que é un crack. O tema de que conecte tanto cos rapaces, seña un bo formador, estalle xogando moi a favor.
estou seguro de que habería moitos outros xogadores dos que non houbo que sí que rendirían máis. A min vénseme a cabeza, por exemplo, Jensen. Un tipo Jensen estou seguro de que con un Claudio Giraldez, unhas boas indicacións, adaptando o xogo, eu estou seguro que rendería. Ocúrreseme tamén Denis Eckert, que está rendindo na Liga Belga a un nivel criminal. Está rendindo a moi bo nivel este ano. Quero dicir, hai xogadores que ao mellor, pois, máis ou menos iban saindo para arriba, pero Eckert podría ser facilmente a comparación a Alfon ou así, no seu día. Quero dicir, sí que estou de acordo con Alex de que a maior influencia tanto de cambio de xogo, de afouteza, do que queiras, o sea, de poñerle de tal, é todo gracias a Claudio, porque é o tema a parte de entrenador, de ser un gran formador e de facerlle entender aos rapaces pois, por que se fan as cousas, como hai que facelas, e de que todos se vexan útiles, porque para min é algo importantísimo, que ahora mismo utilizas unha serie de xogadores donde veña un equipo ou outro, saca un xogador ou outro, e el failles ver que non é porque el teña capricho, nin hai 11 mellores que a outro, senón, el ten unhas ferramentas, cada un ten unha serie de virtudes e vai utilizar o que el crea mellor para ganarlle ese equipo. Entonces aí o equipo, pues, obviamente está todos a unha. Entón, por eso tamén o tema de entrar en competición europea a min non me asusta para nada, porque o tema é que, como ten tantas ferramentas e pode utilizalas, pois estou seguro de que podríamos xogar partidos e partidos e hasta lle vería moi ben para a formación de rapaces. O sea, eu estaría encantado de entrar a Europa por ese tema. Estou seguro de que, vamos, de que Claudio vai bordar, segurísimo. Eu que... Pois iso, que estou aprendendo cada vez máis, pero eu unha cousa que tiven sempre moi presente, porque xoguei ao fútbol ata un nivel... a ver, non como senior, pero estive na canteira do Alavés, cando o Alavés tiña vos anos, xoguei en ata, pois, mamei fútbol. Para min hai unha cosa moi importante que eu creo que os adestradores non sei se non a saben ou non están de acordo, pero para min a parte máis importante, pero a máis importante con moita diferenza dun equipo son os suplentes. Por qué? Porque os suplentes son os que elevan o nivel dos adestramentos. E se ti non tes suplentes que apreten aos titulares, os xogadores son, pois, chámalos egoístas ou non sei, pero se non hai alguén que o aprete, sempre vai baixar, o sea, non vai dar só 100%. O sea, o Coudet no banquillo, que sabías o 11 que iba a sacar, titular por decreto, por así decirlo, esos xogadores acomódanse. Un xogador acomodado que non ve o perigo de que lles quiten o posto ou algo así, non vai dar o 100%. Entonces Claudio es algo que ninguén está relajado con Claudio. ¿Por qué? Porque o mismo eres insustituible. Aquí fai un mes falábamos de Ilais insustituible, no sé qué, e Ilais está comendo banquillo ahora. Te relaxas, non xogas. E así dan todos o 100% en cada adestramento. Eu creo que é a maneira máis útil e máis eficaz de levar un vestuario. Facer 25 tíos importantes e non 11. Porque senón, se os suplentes baixan a cabeza, porque saben que fagan o que fagan, non vai xogar, os titulares baixan o rendimento porque ven o mismo. Fagan o que fagan, vou xogar. Entón, igual de lunes a venres tócanse os ovos e logo saen ao partido como saen. Bueno, e non só o tema de xogar por decreto, quero dicir, os suplentes tamén se ven que non xogan a pesar de estar rendindo ben, entrenando ben, e ven que non caen minutos, que inda que xoguen e marquen un gol, ao partido seguinte van suplentes, e todo iso, pois obviamente desmoralízanse e despois, por moito que queiras tirar deles cando os necesites por lesións ou tal, non van a rendir. Bueno, que gracias a Dios e a Virxe por aparecer o señor Giraldez nos nosos camiños, e grazas tamén aos 66 trastornados en YouTube e outros 6 en Twitch que case a 1 da mañá siguen aquí esperando a que nos poñamos os MVPs e os pufos para ir dormir, que mañá hai que traballar.
Polo tanto, eu pediríavos que afiarades os vosos medalleros. Non sei, Xorxe, se xa unha vez saliche de Zorrilla tiñas claro os dous mellores do Celta e os dous peores, ou se deixamos empezar a Mario, que sempre, sobre todo para mal, ten bastante claras as cousas. No, que empece Xorxe. Para mellores, non sei vos, pero moitos candidatos pode haber 3 para dos postos. Bueno. Eu diría Fer, porque cambiou algo o ritmo do partido e cando entrou el, pois o partido foi algo decente, vimos algo de fútbol cando entrou, e Carreira, por decir dous. Logo poñes ali a Marcos Alonso, pero me quedaría con Fer e con Carreira. Mario? Bueno, eu número 1, e para min o mellor do partido con diferencia, para min foi Carreira. Pareceme que fixe un partido sublime, espectacular, a min encantoume. E o segundo vou poñer a Marcos Alonso, porque outro partido completado máis, quer dicir, é que o tema de darlle para min é por todo, quer dicir, non só aporta en defensa, aporta en ataque, o que dixo Xorxe cando comentou acerca de Marcos, en plan, o tema de que che chega ali ao final a esquina e che pon un centro, sendo central esquerdo, quer dicir, e despois, como dixo en absoluto aquí no chat, o nivel físico que está exhibindo, porque en plan, chega ali arriba, ponche un centro, e despois cando o equipo rival quere che facer unha contra, está ali abaixo termando do pau, o sea, en plan, para min está a un nivel espectacular e sinceramente a ver, non sei, supoño que na prelista entraría o eso, pero sí que non entendo como a mellor coa saída de balón que ten, co tipo de xogo que fai España e todo iso, como non de verdade se propoñen que levar un central así con que xa estivo coa selección e que xa, vamos, vai cos huevos pelados aí pa todos esos temas e partidos e demais. Entendo que será un pouco máis un tema de proxecto, demais, non? Formar un Sí, equipo po mundial seguramente. E tal, e Mingueza ten, non sei se 10 ou 8 anos menos que Marcos Alonso, por aí igual se pode entender un pouco máis. Pero bueno, Alex, vamos cos teus, se te parece. Pido perdón polo sub-MVPs porque eu dixen iso porque pensaba que todos íbamos, o sea, que non había discusión nos MVPs, pero parece que haila. Entón, para min es que non hai dúbidas, polo que vin, para min son Marcos Alonso e Starfelt. O sea, Starfelt, a forma en que o sea, a superioridade que mostrou con un monstruo físicamente como Sila, o sea, para min o partido de Starfelt dos mellores que vin coa Celeste. Marcos Alonso, pois non hai nada que engadir. Meu sub-MVPs, o sea, eu iba a venir a falar diso, a dúbida estaba entre Carreira, entre Damián e entre Fer López, porque Damián... Pero cabrón, Damián xogou 5 13 minutos. Damián xogou 5 minutos non, claro, porque añadiu casi 10. Para mí foi clave, insisto, foi clave para min, o sea, porque deu un control do xogo no momento que eu veía, o sea, o escribir no grupo, eu creo que hai celtada. O sea, saliu Damián, estive máis tranquilo porque o Celta empezou a tocar balón. Simplemente por eso, por dar o control do xogo en esa fase final de partido. E logo Fer López cambiou todo e Carreira fixo un partidazo. Pero a mí o de Starfelt e Marcos Alonso neste partido está, o sea, foi un despiporre. Coméntache por aquí Antonio Pérez. Entro e vexo que ademais melloraches moito o galego. Aporte, mellor decir tocouse os collóns que tocouse os ovos. Máis sonoro. Aquí entre todos vamos mellorando o... Sí, pero moito mellor nivel cada día de Alex. Eu penso que está medrando moito. É o noso canteirán. Vamos facer un pouco de Celta. Nada, pero moi ben. O sea, o gallato da xente que ven a Galiza lle poña as ganas e o cariño que lle pon Alex. O galla Alfonso Rueda para así galego. Xa che digo. Firmado. Déixate de Alfonso Ruedas e de firmas que están as cousas como pornas a falar de historias. A ver, eu non vou ser moi original nesta. No Celta só hai un Rueda e Javi. O resto non hai que mencionalo. Madre mía. Para min voume quedar con Carreira e con Marcos Alonso, motivos prácticamente, máis que obvios,
pero sí, creo que os dous, un mantense e o outro sigue crecendo. Dame curiosidade de ver como van a acabar ambos a tempada, porque o bravo é moi longo e veremos. Os pufos, Xorxe, non sei se os temas claros que os MVPs, se é complicado quedarse con máis de un ou máis ou menos é sinxelo. O problema é que creo que podería que a lista un pouco máis amplia. Un que aparece moito últimamente, Mingueza, a min sigue sin aportar. En defensa nunca foi un fenómeno, pero que ahora tampouco está aportando en ataque, porque que xogadas de ataque, que pase, non deu ningún pase. Os datos de Mario a tomar por saco por terra absolutamente. Entrou aquí. Os datos son reais, pero esos datos son casualidade, creo, porque Mingueza non está aportando nada, está facendo certas cousas e que hubo xogada, non sei se un saque de banda que lanzou a directamente por línea de fondo. Outra parede na que dá a parede con Alfon e el se queda quieto cando Alfon lle devolve o balón, pero el se quedou quieto. Ten unhas desconexións que sempre as tivo, pero leva uns meses que non. Coido que tamén tema de actitude, máis que nada. Quero dicir, non é algo mellor que quero dicir, que o ves en plan, sí, que faiga sprints, pero que os sprints duran que cantos segundos. O sea, en plan, despois, se tes que coller a posición e ir para baixo, ás veces é como que se desentende da súa posición. Eu, o día do Leganés, estaba ali no estadio que me tiraba dos pelos, porque en plan, o pobre Marcos Alonso ali, con todo aquele espacio, e tendo que termar ali do barco, a min de verdad que me sacaba un pouco de quicio. A verdad que sí que Eu sí que dentro do estou campo, de acordo. Dentro do campo creo que se reproduce o que é fora, que por facer unha comparación un pouco tal, dame a mesma vibra que me dá Iván Villar. O sea, é un tío que lle preguntas, que tal? E te di, bueno, respostas moi galegas. Bueno. Un tío, oye, que tal chegou Mingueza? Bueno, tú dirás, a min tanto me... Bueno, sí, pois é un pouco, bueno, o Mingueza é o catalán máis galeguizado da historia do Real Club Celta de Vigo. Polo tanto, pues bueno, pues haberá que metelo de pufo tamén, ou non, bueno, como queiras. En fin, o de Mingueza eu non sei se é un tema de actitude ou que realmente non lle dan os huevos para máis, pero é triste que o tío, tanto que xoga a play día e noite, e despois non este para correr 5 sprints ou non lle dé a gana. É que eu non espero que non sexa que non lle dé a gana, é que o tío igual os brazos de Triceratops cada vez chegan antes nos partidos. O sea, o Mingueza así, correndo así, cada vez, en vez de chegar nos 60, xa estamos polo 35. Entonces, a partir de aí veremos que pasa con Mingueza. Non sei se é acumulación de minutos, que penso que hai outros xogadores que deberían estar pagando eso bastante máis que Mingueza. Tamén a repetición de esforzos. Pero bueno, de Mingueza é un caso aparte. Entonces, Xorxe, quedabaste con Mingueza e con que máis? O seguinte, non sei, por decir Borja tampouco tuvo o seu día. Tamén viña de dous partidos moi bons, ou tres, pero non tuvo o seu día. O equipo non xogou para él, pero él tampouco foi capaz de combinar. Logo tuvo unha ocasión moi clara, que ao final a xogada esa das primeiras 5 minutos foi clarísima, porque tiña para darlle, que rematou só, e logo unha de cabeza na última xogada da primeira metade, que tamén estaba só para rematar e mandou alto. Hai máis casos, Sotelo e Aspas tampouco me gustaron, pero bueno, por que quedarse con dos, Mingueza e Borja. Mario? Pois eu, moi ao meu pesar, porque lle teño moito cariño, porque sempre traballa como animal e hai moita xente que lle dá pausa iso, pero sí que non me gustou nada o partido de Borja, pero creo que tamén en parte por culpa de que non lle viña ben este partido para min. O sea, creo que era un partido máis para buscar espacios, máis para Pablo, por exemplo, ou incluso para xogar con un falso 9. Incluso meter a Fer López na dereita e meter a Iago de punta, que baixara máis a recibir. Bueno, Borja, bueno, vou ser un pouco impopular. A ver. E voulle dar, a pesar de que tuvo unha ocasión que ainda lle deu algo, pero voulle dar a Iago, porque creo que se está pegando uns baixos nas segundas partes e por aí importantes, e que non lle saiu cousa, aínda está renqueante da lesión, vino bastante baixo e voulle dar o pufo a Iago, porque nunca yo dou, así que... Pues, toque de atención. A primeira vez. De aquí vai ir para arriba, Mario. A primeira vez. Sí, non fixo un mal partido tampouco. Un tirón de orella maior que pode levar. Non creo que ninguén fixese un partido desastroso, e por eso o equipo ganou.
Outra cousa é, pois, bueno, se hai que dar un pufo un pouco peor que os outros, pois, oye, esos dous. Alex. Repito de Mario, para min era Borja e Iago. Iago non por estar tan mal, pero o argumento que usei varias veces por Mingueza, polo que espero de él, pois eu polo que esperaba de Iago ante unha defensa como a de Valladolid, pois Iago e Borja Iglesias. Que conste que hoxe din os datos e que me estou roindo a lingua, pero moi largo, para non darllo a Mingueza, Pero como digo os datos, mire, si ao eso... principio... non me jodas que te vai vir o cobro revertido do axente de Mingueza. No, pero estou moi de acordo, que estou moi de acordo con Xorxe, en plan, creo que o tema actitude, o tema tal, matoi moito. Incluso en algunha xogada de ataque que é o que lle gusta a él, pero bueno. Claro, hai que fai moitas outras cousas para min que son moi boas, que rompe liñas, que cambia tal, pero incluso hai momentos que me saca moi de quicio porque xoga e arriesga balóns que dices tú, amigo, o sea, que eres un crack, que tes moito talento, pero que eso é unha fumada tremenda ese pase. O sea, en fin, bueno, por certo, estaba enseñando así de tal que no... Digo abertamente, isto é algo que me regalaron, abertamente digo son votante do bloque, así que non... Que naide pense cousas raras. O sea, a min dádeme as cousas celestes e por aí que me veñen. Bueno, a mí si me... O que nos regalen cousas, da igual de color. Para escribir, que cara yo me dá que poña aquí. Como se é do PP, que mira que me dan noxo. Que nos manden aquí a Canle algunha cousa, non sei, que si chega aquí Alfonso Rueda, nos dá, que sei, unha donación de X millóns de euros do goberno central ou unha declaración de viabilidade ambiental ou calquera cousa, que nos done o que queira o señor Alfonso Rueda. Sí, eu doulle as gracias e despois explico yo inútil que é, o sea, non teño problema ningún. Estás dicendo que trocarías Autosmapi polos cartos de Alfonso Rueda? No, home, Autosmapi non se cambia, hombre. Autosmapi é a persona máis fiel que coñece. Alfonso Rueda subtitulado nos vídeos que fas. Por Autosmapi eu fago un emoticono de Alfonso Rueda. Oxe, hai que ir por esta cara. Quitamos xa o de Dubicas, que xa fede o emoticono. A ver, hombre, no. A ver, o que hai que facer é un emoticono destos de Marcos Alonso. Para min é o MVP da... Bueno, ahora vou vos preguntar, cal é para vos o MVP da temporada hasta ahora? Para min Marcos Alonso. Marcos. Para min Marcos Alonso. Marcos, penso que bastante lonxe está o segundo, que xa podemos entrar a debatir entre Aspas no primeiro tramo, porque Aspas, Durán, Starfelt... Mingueza, o primeiro tramo de Mingueza tamén. Sí, pero o primeiro tramo de Mingueza durou 2 meses. E que está, o sea, acordámonos moito daquel Mingueza que meteu 4 goles en 6 partidos, ou non sei como fora o conto. Pero arrancamos moi ben, Pero é que arrancamos moi ben. A verdade, hai que lle dar o que lle hai que dar, O sea, en plan, esos partidos estivo espectacular. O sea, non hai que dicir nada de todo. Pero bueno, en fin. E ti, Xorxe? É un manquillo. Ah, bueno. Seguramente sexa o xogador máis decisivo de aquí que acabe o ano tamén. O MVP do Twitter sí que é manquillo. Bueno, sí, ten razón. O MVP do Twitter é manquillo. O MVP de darlle likes en Instagram a rapazas tendo moza, igual xa é outro xogador diferente do Celta. Pero eso serán esos serán debates que abramos en outro programa. Ai, la salsa rosa non, por favor. Vamos deixar estas cousas. Tío, os futbolistas non se enteran de nada, tío, de verdad. O sea, é que... Non se enteran. A ver, xente nova que lle fervo grelo, que vai para... Pois oye, estarán aí, entendes? Teñen cartos, son guapos, mil historias. Normal que caia algunha tentación, machiño. Outra cousa é que esteña ben, eu non comparto iso, pero... Eu entendo. Hai algún que logo vos rapace. Que non ten nada que ver e que pes no chan e pa diante. Pero despois hai cada peza que... Bueno, o fútbol é eso. Eu, mira, hoxe non vou dar sub-MVPs, pero vou dar sub-pufos. En primeiro lugar, o meu maior pufo é Borja Iglesias. Entiendo moito, creo que pudo marchar cun doblete máis ou menos sinxelo o descanso, e non foi así, e despois pagou no Celta.
E despois vou dar 2 subpufos. En primeiro lugar, Marco Garcés, por non ter renovado ainda a Sergio Carreira a esta hora da noite. E en segundo lugar, a todos aqueles que están aquí. 55 quedan aínda en YouTube, seguramente dos cuales 32 estén dormindo e os outros estén ou acabando de cenar ou teñen de fondo ou sabe Dios que. E non só eso, sino que non lle daren like e non teñan a campana activada, porque claro, despois outro día apareceu aquí que claro, domingo había que currar, fixemos programa o luns, e aparece aquí Rick Pepinillo a 1 da mañá escandalizado porque facemos programa o luns. Claro, se tes a campana activada, normalmente o facemos os domingos, e se non é o domingo avisamos a semana anterior, pero se tes a campana, xa en cuanto estemos en directo, xa te avisa, que eu non sei, Mario, que mellor recordatorio tes que... O sea, tú imagínate que eres unha rapaza, chégate a vez un mensaje, unha notificación dun like dun xogador do Celta a unha historia ou que nós estamos en directo. O meu pico lle antes a que estamos en directo, pero vamos, Por suposto. sin ningún Pero sin dudalo. sin ningún Vamos, tipo é de que sempre estanexar. O sea, eso... Home... Hai Bueno, hai que decir unha cousa que non A se ver. me esqueza, que este partido deixou moitas imaxes bonitas, o sea, encantoume, o sea, hai que lle dar tamén un MVP á afición porque me pareceu espectacular. Encantoume o vídeo donde estaban todos cantando a Oliveira dos 100 anos. Encantoume o vídeo, bueno, varios vídeos que saíron, e sobre todo encantoume o vídeo de Hoy sí que sí, cantándolles a Presi e ao marido, porque últimamente parece que sí que copulan bastante. A Presi soltou esa barra basada en prime time na televisión española e non volveu perder un partido Celta. Soltou varias, soltou unha tamén a de o noso filial o voso rival, coa súa cona ben posta. É crack. A verdad, haberá que facer balance ao final do ano, haberá que falar da xente de comunicación, da xente de marketing, do responsable da área social, pero un dos MVPs tamén podemos empezar a falar de María Mouriño, e eu era certamente escéptico co que viña de atrás, un pouco co sendo filla de quen é, desafección ou como lle queramos chamar, é dar igual, pero unha dos MVPs, desde logo, por todo o que estamos vendo, como responsable do que é o Celta fora do terreo de xogo, que creo que está axudando tamén a que o celtismo acompañe o Celta, por moitas máis cousas que non sexa a pelota, que tamén está acompañando. Bueno, amigos, a 1:03 da mañá xa valeu a broma de estar aquí hasta as tantas da noite. Mañá, mira, Xorxe Paz pasa de rollo, xa está ben, 1 da mañá, que isto non pode ser. Oye, Xorxe, antes de nada, grazas por pasarte, e teño unha pregunta para ti tamén. Si 4 puntos son suficientes para un ascenso? 4 puntos para un ascenso. 4 puntos de distancia co segundo. No, 0, con Golaveras gañado tamén te vale. A puntos con outro equipo e llegas a Golaveras, home, tamén te vale. Foi hoxe o acto do Gran... Tú como celtista, o acto do Gran Peña despois de afastarse xa da estructura celta, foi quizás o maior acto de celtismo que tuveche tú co Gran Peña hoxe, a amarrarlle un 0-0 ao Vilalbés? O sea, volveste hoxe gran peñista? Si este ano non hai Gran Peña nada vinculado co Celta, co do ano pasado non, pero co Antón de Vicente aí xogando co Vilalbés, contra o Vilalbés, bueno, un puntiño aí sempre ben. Gran Antón de Vicente. Tiñas que invitarlo algún día, que é amigo de tertuliar. Falei bastante con el, desde a lesión, falei bastante con el. O tío tiña ganas de vir a Ourense, a verdad. Acabou no Gran Peña. E ben, pero falei bastante durante a lesión que tuvo. Invito aí a algunha tertulia, home. Algún día yo dixen así de lado e tal, pero alguna vez podía pasar, ten razón. Bo tipo, Bueno, en fin, que veremos que pase con eso. Mario, tú tamén, claro, estamos aquí cun de Vilalba falando da pelexa Unión Deportiva Ourense Racing Vilalbés. Non sei tú de que lado estás, imagino. Mira, eu vou ser moi sincero, digo sempre, en plan, xoguei no Vilalbés, entrenei tamén nas categorías inferiores do Vilalbés, e queres que ascenda a Unión Deportiva Ourense?
No, pero dame exactamente igual, non é un club ao que llega gardo especial cariño porque pasei, quero dicir, na miña etapa como rapaz non pasei grandes momentos nin bonitos momentos, o sea, pasei algún sí, pero incluso pasei no mal. Pódese chamar en certos momentos de bullying ou así, etcétera, etcétera. Os clubes aos que llegar do cariño é o Santa Vallés, que é dali ao lado, que xogou en preferente tamén e que me deu oportunidade de debutar en preferente, que bueno, que estive moi cómodo, me trataron sempre, vamos, maravillosamente. E o San Covade, que é de onde son, que, bueno, é un mítico equipo de veteranos, de tal, que sempre de aficionados, pero que hai unha afición tremenda e que de verdade merece a pena porque vive a ningún lado e xa está, o sea, en plan dos que me gustan ali. Porque despois se vou a sentimento teño que cambiar de, digamos, de disciplina e irme ao fútbol sala, que ali, pues, Hotel Villamartín no seu día é o equipo que máis admirei en Vilalba de rollo futbolístico, aínda que seña fútbol sala. Pero xa, o sea, quero dicir, a min o Villalbés dame un pouco, a dizer, se pode non baixar ou pode tal, mellor, pero dame un pouco igual, sinceramente. Polo tanto, Unión Deportiva Ourense 56 puntos, Racing Villalbés 52, 9 partidos por xogarse, quen ascende? Home, pues, quen ten ventaxe? Pues seguramente ascendo o Ourense. Suficiente, non necesito máis resposta. Alex, grazas por pasarte, inda que estuvimos aí complicados ca tecnoloxía, sempre hai que quedarse co móvil veterán, igual que con Pol Bueso e Gastón Celerino. Tío flipando, dice que me está contando este de Gastón Celerino hasta 1 da mañá. Que nos vemos na próxima, que o barco cada vez está máis cheo, Sí, bueno, gústame que o barco este cheo, pero hai moito... O que non me gusta son os subebarcos, por así ya chamalo, que eu vin dar cera a Claudio, aos canterains, a que o Celta iba a loitar por non baixar ata o final e tal, e agora están, non, eu xa o sabía, non o sabías, o sabes agora, non antes. Eso... Ala, cortaron a conexión por chamarlle subebarcos a algún do chat. Bueno, pois é o esperado. Non esperaba menos, a verdad. Non sei se recuperaremos. En cualquiera caso, teremos que recuperar algo de cabeza para pensar unha idea para o directo do próximo domingo, porque non hai fútbol. Como non fagamos un reaccionando a Óscar Mingueza se é que xoga, ou falando do Boiro Unión Deportiva Ourense, pois non sei a verdade que podemos decir. Pero algo... Oye, Mario, os tier makers estos xa se me acabaron todas as ideas que podíamos facer. Xa fixemos de pero todo. Que queres facer algunha cousa? Enseguida che busco eu algunha cousa. Algo habrá que facer, ou que sea evolución do FIFA ou hai cousas. Modo carrera, algo faremos, ¿no? Algo faremos. Hai cousas, home. Bueno, en fin. Podemos sacar cousas. Quedousenos o pobre Alex por aí medio muñeco, pero bueno, mandaremos un bico telemático. Nada máis, que grazas por pasarvos, que llevamos gañar as palmas. E que cuidado con Mallorca, como lle ganemos o Mallorca xa, a min vademe escoitar de que hai que acabe o ano. O sea, a ver, quedannos aí partidos. O primeiro que hai que pensar en Las Palmas, que é o seguinte que nos ven aí a casa, que eu creo que deberíamos de ganar fácil, porque quero dicir, é un equipo que xoga bastante, o sea, que nos beneficia o noso para xogarlle a eles. O Mallorca sí que vai ser alá, ese sí que vai ser un partido bastante complicado, bastante complicadiño. Pero que despois ven o Español tamén a nosa casa, quero dicir, temos aquí 3 partidos que son para min super cruciales, porque despois xa ven Barça fora, Villarreal na casa e Real Madrid fora, o sea, quero dicir, aí... Cuidado Villarreal, que eu empezo por o hino da Champions no despertador, Pero bueno, quero dicir, o Villarreal aquí eu vexo factible que lle podamos sacar algún punto. Bueno, pero bueno, Madrid e Barça son Madrid e Barça. Si rascas algo ben, e se non, pois non pasa nada. E despois xa os que quedan por aí, pois bueno, queda a Real Sociedade polo medio e queda o Getafe ao final. Queda o Rayo que vai ser, espero que sexa un enfrentamento directo. Ou non. Esperemos a que por aquela non. Bueno, sí, en fin. Porque é o penúltimo partido. Falaremos no futuro. Pero bueno, pero ven aquí, xa non é xogar ali en Vallecas. Xa ten que vir aquí, xa cambia a cousa. O último partido é fora.
Getafe, Getafe. sí, fora. Ai, Getafe fora. que merda. Eso como me joden Getafe fora. as Por festas eso das últimas xornadas en Balaídos é un día que me gusta, pero joder. Bueno, en fin, a que sudadera que llevas Eso, moi chula, eso Mario, me está está dicendo en absoluto. Baleiro casi sempre, así que podemos facer o desplazamento. campo malo Última aquel. jornada, se te xogas Europa, agardo 5.000 celtistas. Hombre no. Si, eu vou, Hombre, no. eu vou. Teño donde dormir, teño familia, eu vou de cabeza. Eu Pídolle teño o día libre contacto- ao jefe fijo. Teño contacto dunha socia do Getafe que me comprou entradas cando estaba en Madrid porque só podían vender a socios. O sea que a malas pedimoslle que nos pase carnés e asaltamos o Coliseum. Que non me quero xogar eu nada na última xornada co Getafe, tamén o digo, Dime en absoluto, moi chula a sudadera. Bueno, pois a sudadera esta comprei, é a mítica que daban co Faro de Vigo. Aí vai, E ahora comprei, publicidade. compreilla comprei a un usuario de Vinted por 10 euriños e viña con dúas manchas do Hostia. copón. Con dúas manchas do copón que ya saquei no primeiro día sin problema ningún. 10 euriños a sudadera, perfecta. Encantado, feliz. Bueno, pois despois destos consellos comerciais do señor Mario Seijas, creo que xa podemos ir pechando o grifo porque temos que ter a vinta Pablo, do un patrocinador. A ver, atención, 1:11 da mañá, Sí, ainda non é suficiente para o señor Alex. Vamos alá. No. A Xorxe Pala Unha e a cousa risa. rapidiña eu estaba falando e vin que comenzaste a falar, non sei se foi a batería, porque a batería estaba baixa e troquei o móvil. Eu quero facer 2 chamados ao celtismo. Adiós. Primeiro, o mércores, sé que é un día difícil, pero Fortuna está indo moi para baixo e tal, se non tes nada moi importante, se non tes que traballar o mércores, pois eu creo, porque este ano baixou a asistencia a Balaídos moito, o Fortuna non está loitando polo playoff e a xente creo que desenganchouse un poquiño e creo que contra o Lugo é un bo día para dar ánimos aos rapaces, porque para o proxecto que estamos a montar, ter o Fortuna en primeira ref é moi importante, porque se polo que sexa descende, saber que pasa cos Óscar Marcos, cos Burcio, que non están Que non para o descende, primeiro, Alex, que non descende, home, que llevan pero ganar tampouco. o Lugo, vai descender o Lugo, vai xogar o Ourense no Anxo Carro ano que ven, e todos contentos, xa está, e vai pasar indo ao puente. Bueno, pero que eu creo que os rapaces tamén merecen que estemos aí dando callo por eles. Desde logo. E logo para o clube, que non sei que van facer o sábado, pero xa que abriron Balaídos para o partido de as Celtas contra o Deportivo Ambanca, sería bo sábado para abrir Balaídos tamén para as Celtas contra Sárdoma, porque tamén é un equipo galego, é un equipo de Vigo, van cuartas e nos terceiras, é un Xa que non hai partido moi fútbol, importante. Entón, eu non encontro ningún motivo para que se abriron Balaídos para xogar contra o Coruña, que iban segundas e nos terceiras, non o abran ahora para o partido contra o Sárdoma. Entón, deixo eso para a directiva, non sei se xa o ten decidido, pero sería bo partido para que sigamos indo os que máis posibles a animar as Celtas. pois aí está. As solicitudes do señor Alex a diferentes estamentos celtistas. Saludos á xente do Celta que nos escoite. Saludos aos xogadores do Leganés que tamén nos escoiten desde aquí, que é unha cousa cada vez máis habitual. Mandámoslle un bico a Renato Tapia e que cando queira que se pase a debatir por aquí, non a contar historias que eu... Bueno, en fin. Buenas noites, amigo. Grazas por pasarvos, porque senón non acabamos nunca. E vémonos na próxima. Esperemos que con 3 puntos tamén. Eu penso que sí. Aí vai estar a cosa. Grazas por estar aí. Chao, chao. Boas noites a la Celta. Aperta. Chao, chao. Bueno, pois como diría Madialevo, como era a cousa. Como parolan. Sí, señor. Ese no seu día era porteiro. Quen era porteiro? Renato Tapia era porteiro. Jatalín, non entendo o que dices. Bueno, amigos, que hai que descansar. Vamos a ir a Europa. Vamos a estar aí rillando
Cuidado. Cuidado porque a cousa promete. Eu confío, vos confiades. Verémonos seguramente o domingo a noite aquí. Non sei moi ben que faremos. Si tendes ideas, ven polos comentarios, ven por Twitter ou por Instagram ou por onde querades. Oye, fai os 10 mellores ou os 3 mellores xogadores de da plantilla de cada ano do Celta. Non sei. Fixemos a moitas cousas, amigos. O sea, a realidad é que... A ver... Bueno, véseme aí en pequeno. Pois ahora se me vai ver en pequeno. Fixemos a de Dios. A de Dios. Nota de invierno... Esto non é para... Papá o mamá versión Celta. Mejores entrenadores del Celta. Que máis fixemos? Vender, ceder ou mantener. Cuidado con esa, Cuidado con esa. Vender, ceder ou mantener. Non é mala esa, Empezamos a montar esa plantilla para o que ven. Vender, ceder ou mantener. Gustoume esa idea. Bueno, seguiremos informando. Grazas a todos os que estades en directo, despertos ou dormidos. Grazas aos do diferido. Non vos vou por deberes hoxe, portaste vos ben. Solo vos vou pedir que comentedes algo. Comentade, non sei, en que posición vai acabar o Celta, se a Conference é insuficiente, se vai caer o equipo e vamos quedar 12º. Quero saber que tal estades. Que tal estades? É a resposta que tedes que responder hoxe. Que tal estades? E despois, que pensades das aspiracións deste equipo que tantas alegrías nos dá, pero que posiblemente tantas decepcións nos ten agardando, que eu tamén me preparo. Bueno, en fin, non vou ser agorero. Amigos, amigas, Dede, boas noites. Que vaya ben, vémonos sin nada se torce o próximo domingo. Chao, chao. E forza unión. Forza.